ordinario do mes de maio. O primeiro punto, a aprobación da sesión anterior, data da sesión anterior. Estamos todos de acordo? Queda aprobado de forma unánime. Sí. Segundo punto, expediente 433/2026, aprobación definitiva, contas xeral, exercicio 2025. Estamos todos de acordo? Sí. O terceiro punto, expediente 959/2026, dar conta da remisión da información ao Ministerio de Facenda do primeiro trimestre de 2026. Sí. Punto número 4, expediente 1096/2026, recoñecemento extraoficial de crédito 5/2026. ¿Alguna intervención? E, bueno, a respecto deste recoñecemento extrajudicial, que, bueno, todos os plenos traense facturas dentro do recoñecemento extrajudicial, bueno, pois manter un pouco a postura que vimos mantendo en anteriores plenos. Non somos conscientes de que a xente ten que cobrar os traballos que realiza. Vostede no anterior pleno decía que hai cuestións que un non pode ter en previsión, pero hai outras cuestións que sí que pode ter en previsión porque son gastos que se... Poñen así porque estou escritando aquí. Que se repiten ano a ano. Digamos, pois, gastos que se poidan ter para o Nadal, outros eventos culturais que ano a ano sempre se repiten e que poden ter unha previa retención de crédito. Con isto o que queremos decir é que, unha vez máis, o que amosa este recoñecemento extrajudicial é unha falta de previsión á hora de proceder aos gastos do Concello ano a ano e, sobre todo, en cuestións que non sendo urxentes, pois cada ano repítense. Co cal, somos conscientes de que a xente fixo os seus traballos que ten que cobrar, hai facturas incluso tanto neste recoñecemento como outro que se trae, onde hai autónomos que levan pois máis de un ano con facturas de ata 10.000 euros, que entendemos que teñen que cobrar, e por iso imos votar a favor, pero queríamos amosar a nosa posición e, sobre todo, decir que o que vostede criticaba agora é o que fai e que hai gastos que tiña que ter en previsión para que a xente non tivera que agardar tanto para proceder a cobralos. Máis nada. Sí, no mesmo sentido, de recoñecemento extrajudicial para o pago de facturas. Estamos acostumados a que todos os plenos veñan recoñecementos extrajudiciais. É unha práctica habitual deste goberno e que, como se ten dito, é necesario que estas persoas que fixeron os traballos cobren e, polo tanto, vamos a votar a favor, pero define remarca o modo de funcionar deste Concello, o modo de xestionar os expedientes e como se tramitan os mesmos. Hai unha falta de previsión evidente, hai unha falta de xestión económica evidente e hai unha falta de procedimento para o pago e a tramitación dos diferentes expedientes de gasto. Por lo tanto, ese reproche e vamos a votar a favor porque, como temos dito noutras ocasións, as empresas teñen que cobrar o traballo que realizar. Estamos falando dunha partida de 13.000 euros, dos tales máis de 11.000 euros. Son, por exemplo, eu podo pedir disculpas pola falta de previsión, pero, bueno, culpar ao goberno da falta de previsión, por exemplo, do número de cadáveres e dos tratamentos no veterinario de distintos animais, como poden ser gatos ou cans, con un importe de 3.500 euros, pois, bueno, cada un é libre de decir o que queira, pero eu creo que de momento non nos poden criticar e pedir previsión dos gatos que poden morrer e cando poden morrer. E, por outro lado, outra factura de máis de 7.000 euros, que son reparacións de acometidas e abastecemento realizadas entre setembro e decembro. Tamén temos que pedir disculpas porque tampouco sabemos cando van a romper as tuberías. É dicir, logo eu creo que de 13.000 euros, creo que 11.000, pedirnos previsión é bastante complicado, porque xa digo, é dicir, 3.500 son do cuidado de distintos animais, gatos, cans e demais que se fai o seu tratamento,
e máis casi 8.000 euros son de reparacións e averías. Moi ben, sí. Sí, claro. Vostede enumeraba gastos que non pode ter en previsión, pero sí que hai outros que sí que se poden ter en previsión. Eu aquí vendo o listado de facturas, hai facturas do pregón de San Xoán, hai facturas dun certame de TAPE Apoio de 2025, é dicir, nos non dubidamos de que, evidentemente, si eses autónomos, esas empresas, fixeron o traballo, obviamente teñen que cobrar. O que estamos dicindo é que hai gastos que sí que se poden ter en previsión porque cada ano se repiten e vostedes saben o total do que van a gastar. Está moi ben que nos poña exemplos do que vostede non pode previr, pero hai outras cuestións que sí, e por iso é o motivo da explicación que din ao inicio. Mais nada. Os exemplos que pon, señor alcalde, son aqueles que lle reprochamos, é dicir, como non dotou orzamentariamente o orzamento naquelas partidas de mantenimiento necesarias, agora hai que vir a un recoñecemento extrajudicial. Yo dixemos cando aprobou o orzamento e o ven facendo habitualmente, é dicir, hai unha serie de partidas de conservación e mantenimiento que non teñen cobertura. E logo, con respecto á previsión, eu supoño que o pregón de San Xoán estaba previsto, supoño que o TAPE Apoio estaba previsto e supoño que hai unha partida, ou debería vela, para gastos veterinarios asociados á xestión da canceira. Polo tanto, quero dicir, se é unha falta de previsión, é evidente, é dicir, moitas das partidas non veñan precisamente con dotación económica no orzamento, ya avisamos cando aprobou o orzamento, yo dixemos xa non no último, no anterior, fixo exactamente o mesmo, e logo hai eventos que claramente son previsibles, porque estamos a falar de facturas de San Xoán, por exemplo, quero dicir, e logo o que menciona vostede non é o mellor exemplo, porque precisamente se caracteriza por algo o orzamento que fixo vostede foi por esa falta de xestión en canto a dotar de crédito as partidas de conservación e mantenimiento que genera que o Concello este no estado que está. Ben, eu teño outra valoración, é normal, dicir, cada un é libre. No caso de abastecemento e demais, seguramente se non tuveramos durante máis de 6 anos un contrato de auga caducado, como desearon vostedes caducar, isto, sí, é que isto son, ao non ter a empresa ou estar en precario, ao final o que estamos facendo nós, cando hai que facer actuacións, é pagar eso. Respecto ao tema de gatos e demais, pois nós o que temos que facer é, pois, cando surden estes problemas, reaccionar, e por outro lado, se se fixan na fecha de registro, o 8 do 4, nós tampouco nos poden facer culpables de que haya empresas que se despisten ou que sea a hora de presentar algunha das facturas. É dicir, se fixen vostedes nas fechas de registro da factura, moitas veces sucede, xa sucedía antes, moitas veces hai empresas que lle queda algunha factura e a meten despois e demais. É dicir, non hai máis, non é outra cuestión que esa. Moi ben. Votamos? Estamos todos de acordo? Sí, de forma unánime. Punto 5, expediente 700/2026, concertación dun contrato de préstamo para o financiamento do plan de investimento do exercicio 2026. Sí, proposta que tamén foi dictaminada pola Comisión. Sí, isto foi un punto que outro día aprobamos, é dicir, foi a mesa de contratación, se presentaron distintas entidades e o que é a mesa de contratación cos informes técnicos e demais perceptivos, pois, en este caso, pois, confirma a empresa que mellor oferta fai para o Concello e queda, en este caso, pois, solicitada e contratada a unha das empresas que se presentan na licitación. O último trámite, non? Que axudicarlle pois a entidade que vai a financiar ese préstamo. O que vimos dicindo nos anteriores plenos, nos que ademais se tratou o tema do préstamo, nos seguimos mantendo pois na mesma posición anterior. Nos entendemos dende o BNG que leva vostede gobernando este Concello 3 anos e o quinto préstamo que vai a solicitar. Sí, é que hai un problema co sonido, non?
Que dá a sensación de como... Sí, que fai... Sí. Sí, é que escoitase con eco. Sí, bueno, vamos a... Sí, un pouco... Bueno, o que decía no inicio de... Bueno, espero que me garde o minuto por si o preciso. Sí. Que perdemos. A efectos do que, bueno, pois da postura que viñamos mantendo noutros plenos, leva vostede gobernando 3 anos e vamos polo quinto crédito deste mandato. Nos entendemos que isto non responde a unha boa política económica, precisamente esa era unha das promesas que tiña o Partido Popular a respecto deste Concello e o que ofrecía aos veciños de Poio, vir a cambiar o Concello, vir con unha política económica que saneara as contas, que rematara os préstamos e vostede vai polo quinto préstamo. Xa sei que o que me vai a decir hoxe aquí é que o BNG está en contra das obras que vostede quere incluir neste préstamo e o que lle vamos a decir dende o BNG é que non se pode usar as necesidades que teñen os veciños ou as necesidades de levar adiante determinadas obras coa mala xestión dun Concello que ten que recurrir un préstamo para podelas pagar, cando hai outros mecanismos económicos que permitirían que vostede non tivera que recurrir ao préstamo, tería que incluílo dentro do orzamento do Concello, tería que solicitar subvencións a outras administracións, evitar así meter o Concello de Poio noutro préstamo que vai vostede polo quinto e eu me temo que vamos a chegar ao sexto, senón tempo, porque cada vez que lle preguntamos se vostede nos di algo que non, logo resulta ser que sí. Entonces, temo que vamos a ir polo sexto crédito. Non se pode tapar buratos de xestión a golpe de mata e a golpe de préstamo, por iso que mantendo a nosa postura a respecto da súa xestión económica, pois non estamos de acordo con que vostede o Goberno pida un quinto crédito a costa dos veciños de Poio. Portavoz do Partido Socialista. Si, bueno, en primeiro lugar, facer unha precisión. O contrato de agua non leva 6 anos caducado, leva 3 anos prorrogado. En setembro do 23, se non recordo mal, venceu esas prórrogas que permite a lei e está caducado desde que vostede é alcalde. Por lo tanto, leva 3 anos caducado. As prórrogas son legais e estuveron 3 anos prorrogado e 3 anos que coinciden con ser vostede alcalde caducados porque paralizou o proceso da contratación de agua. Con respecto ao crédito, pedimos un crédito non para facer inversións, non para desarrollar grandes proxectos estratégicos. Xa o temos dito, pedimos un crédito para modificar e ampliar un exceso de medición do proxecto da PO 308. Lle preguntei no mes pasado si nós vamos a aportar o 30% que lle corresponde dese proxecto ou vamos a pagar o exceso o 100%. Non me contestou. Espero que esta vez me conteste. Logo tamén vamos a pagar con este crédito un exceso de medicións do proxecto de Casalvito, é dicir, un exceso de medicións. Obra a maiores por imprevisión no proxecto. Logo, tamén recordar, xa que lle fai gracia, que o Concello pudo pedir 500.000 euros máis á Diputación e perderon 500.000 euros para logo ter que pedir un préstamo para pagar as conducións e para pagar os excesos de medición. Esa maravillosa xestión económica. Cando lle daban os cartos, non os colleu. E agora pide un crédito para pagar a falta de previsión da obra que están facendo vostedes. Logo, posible dotación de crédito para liquidación por excesos de medición da pista multideporte de Vilariño. Isto é outra tamén, xa modificaron varias veces e resulta que se pide un crédito para unha posible liquidación. Isto é un concepto legal un pouco raro, porque as posibles dotacións de crédito de liquidacións non é moi obxectivo, porque hasta que acabe a obra non se sabe cal é a liquidación. Por lo tanto, non sei eu isto que encaixe ten. Logo, o suministro dunha instalación dun panel informativo 360
para a rotonda da Barca. Bueno, supoño que algún elemento que comprou para a futura rotonda da Barca. Reagrupación de conducións alleas á rede de abastecemento para evitar interferencia nos servicios municipais. Bueno, as canalizacións en Casalvito, cousa que nos parece o máis sensato de todo o que solicita. E logo a aprobación de facturas para investimento no capítulo 6. É dicir, se pide casi medio millón de euros para excesos de obras, se o temos dito, para pagar facturas atrasadas, para o rótulo este da PO 308, para a rotonda da Barca e para imprevistos de proxectos. Non é unha boa xestión, señor alcalde, e sobre todo o que é máis lamentable é que se pida un crédito para pedir o exceso de obra dunha obra onde pude haber pedido 500.000 euros máis. E yo dixemos, un plan de infraestructuras onde solicita 700.000 euros e podía chegar hasta casi 1.200.000. Eso é un problema de xestión, e yo advertimos, e se negou a facelo. Polo tanto, non é unha boa xestión. E logo, aquelo que lle parecía tan mal cando estaba na oposición, que era a carencia, que decía vostede que, claro, a carencia era trasladarlle a seguinte corporación o crédito. Eso que lle parecía tan mal e que facía tantas notas de prensa e tantos artículos criticando ao goberno porque lle pasaban o coste do crédito a corporacións futuras, bueno, pois vostede está pasando o coste dos créditos 12 anos para adiante, para pagar facturas, repito, non para un investimento estratégico, non para unha obra necesaria para o noso municipio, sino para imprevisións, para facturas e para excesos de obras. Isto, señor alcalde, me vai a perdonar, pero non pode dicir que sea boa xestión. É unha xestión de subsistencia porque necesita abordar estos pagos e a única forma que ten de facelo é pedir un crédito. É o que fai. Moi ben. Me sorprende moitísimo cando vostede fala de que é unha falta de xestión que podemos pedir 500.000 euros. E isto non lo di o político que perdeu a maior subvención do Concello de Pollo, 1.200.000 euros. Nunha subvención na zona de Viñas e nas súas proximidades, donde vostede aprobou as bases en Comisión de Goberno, donde vostede presentou un proxecto e donde vostede mesmo votou nun pleno que o seu proxecto que presentou e que aprobou as bases non cumpliu as condiciones mínimas para ser puntuable. É dicir, e ven vostede aquí a darnos leccións, pero despois, cando escoito criticar o que fixemos en Casalvito, o entendo. É dicir, como nos ven a decir a nós que podíamos pedir máis de 500.000 euros? É dicir, cando se presenta un proxecto, hai que presentar a actuación. Cando se presenta un proxecto, hai que reunirse cos técnicos. Nos fomos ata 3 veces a consultar distintas dúbidas, incluso unha para ter, en ese caso, que non houbera problemas, para darlle continuidade e cruzar a PO 308 e dalle continuidade hacia o padrón, para que non houbera problemas porque no proxecto se indicaba dunha única unidade. E fomos varias veces cos técnicos que nos acompañaron e demais, para asegurarnos que non existía problema. Logo, non podemos pedir máis do que realmente podemos actuar. Donde ven agora, en este caso, que para nós é un orgullo gastar ese diñeiro ali? Porque voluntariamente os veciños de Casalvito retranquean desde o eixe da carretera 4 metros. Hai que facer un retranqueo dos seus terreos e temos máis medición á hora de facer o que é o hormigonado. Bendito sea. Gracias a eses veciños que nos firmaron voluntariamente, sin pagarlle nada, de forma gratuita, e podemos actuar. Home, podríamos facer como fixeron vostedes e agora pagarse, e dixen outro día no seu viño, que ocuparon terreos privados sin ningún tipo de autorización e agora vamos a ter que pagar 14.000 euros para non ir ao xulgado ou para non ir vostedes ao xulgado. Vale? Por exemplo. Eso é un exemplo. Logo, nos veñen a decir vostedes dar leccións ao político que presentou un proxecto donde ele aprobou as bases, perdeu 1.200.000 euros nun pleno que votou el mesmo dicindo que ese proxecto non cumpliu os requisitos mínimos. Oiga, por favor, un pouquiño de por favor. Pero seguimos. Mire, a situación do Concello é tan mala que nestes momentos ten 4 millóns de euros de liquidez nos bancos. 4 millóns de euros. Se tuviéramos un goberno que aprobara os presupostos, vostedes pensan que a nós nos gusta ter que pedir este tipo de préstamos? No. Pero vostedes estarían felices que nos quedáramos bloqueados, que nos non pudéramos facer nada e que, mira estes, o que se dedican é a minorar a deuda, porque hai que ter claro unha cousa. Que prometeu este equipo de goberno? Baixar a débeda, se está baixando a débeda. Baixar impostos, se baixaron impostos. E ao mesmo tempo facer actuacións. Din vostedes e que se podían conseguir máis subvencións de outras administracións. Home, me gusta ser humilde,
pero cando queira, si quere nos sentamos e podemos cuantificar os millóns que levamos neste mandato firmado en convenios con outras administracións, cando queira. Logo, eu creo que non é a afirmación máis afortunada. Algún alcalde socialista, por aí, chegou a decir públicamente que el lle chegaba o 10% do que recibía apoio. Non dixo nadie do Partido Popular. Logo, nós seguiremos igual traballando da mesma maneira, cos compromisos. O próximo recibo do IBI que lle cheguen aos veciños vai a vir coa promesa do 0,47 ou 0,43, cando vostedes en plena pandemia lle incrementaron tanto as billetas dos coches, logo nós lle reducimos os vados, as viñetas dos coches, o IBI, que eran as nosas promesas e os nosos compromisos. Aminoramos a débeda, lle volvo a repetir, cando chegamos a este Concello sí que non lle gusta, pero pagamos máis de 1.600.000 euros en facturas que deixaron sin pagar e temos unha débeda viva, cando chegamos, de 8 millóns. E chegamos no mes de maio cun presuposto que vostedes tiñan totalmente agotado. Logo vamos a seguir traballando igual. E vamos, cando como Goberno do Estado non ten presuposto e algo moi necesario que unha administración teña presupostos, pois con ese remanente positivo, cando chegue o momento, amortizaremos a débeda como fixemos o ano anterior. Pero lle repito, e isto entende moi ben a xente nas súas casas, nos poden criticar que a nosa economía é fatal e que está moi mal, pero non casa, non coincide cando podemos ter un certificado do tesoreiro de intervención que nos di que nos bancos, no banco, en liquidez, temos 4 millóns de euros. Pero temos un goberno donde vostedes son socios en Madrid que non aproban os presupostos. E, inda que lle moleste, hai a diferencia. En Casalvito, exceso de medición. No de bombeiros, non hai presuposto, non hai modificado, obra parada 2 anos, casi 3. Eso é o claro reflexo. Eu sigo apostando por Casalvito, por pagar exceso de medición. Quere decir que a obra vai pa diante, que a obra funciona. Noutros concellos, donde o goberno propio BNG, por exemplo en Santiago, a alcaldesa, outro día ainda comentaba, o problema que é que che marche unha empresa. Eu estou seguro que o Bloque en Santiago estaría encantado de pagar excesos de medición. Sabe o que ten que estar pagando en Santiago o Bloque? Ten que estar pagando a outra empresa para que veña a repoñer os desperfectos que lle causou a empresa que marchou da súa actuación. Logo, benvido pagar excesos de medición. Hai unha cuestión que vostede di que hai un certificado do tesorero, creo que decía, non? Sí. Que acredita efectivamente que non existe unha débeda. Pero o que pasa é que a súa xestión con respecto a nosa é que nós non pedíamos tantos créditos como está pedindo vostede e o Concello estaba mellor. Tiña mellores servizos, tiña mellor mantemento, tiña maior cuidado os espazos públicos e algo tan elemental como é coidar o día a día do Concello mantíñase mellor e non pedíamos 5 créditos. Entón, se vostede pedindo 5 créditos non é capaz de que a súa política económica que vostede di que é tan boa, pois o mellor en lugar de estar pensando tanto en aforrar, debería de estar pensando máis en que iso lle revertira aos veciños, porque nós o que vemos día a día, e aquí traemos as queixas, é de que hai máis abandono, os servizos están funcionando peor, servizo do lixo, están peores os desbroces, os espazos públicos están máis abandonados, as zonas turísticas están neste momento totalmente desatendidas, e isto, pois calquer veciño ou veciña que este na casa pode dar conta do mismo. Poden comparar como estaba o Concello cando gobernábamos nós e como está o Concello cando gobernan vostedes, porque ao final o que queren os veciños é que lle resolvamos a súa vida e que os seus servizos estén ben. E precisamente o que vostede non é capaz de ter ben con esta política económica que leva é os servizos. Entón, me dixera, oye, pois mire, eu vou polo 5º crédito, pero teño os servizos deste Concello a punto. Bueno, vale, vostede opta por ir a golpe de mata de crédito, pero os servicios están a punto. Pero que non é así, os servicios non están nin a punto e o Concello está en peores condicións que antes, a pesar de que vostede presume da súa política económica. Di vostede que baixou os impostos. Mire, a baixada dos impostos, primeiro temos que saber canto vai a supoñer
a subida do prezo da auga. E cando saibamos o que vai a supoñerlle iso aos veciños, igual podemos saber se vostede realmente fixo unha política de recorte ou fixo unha prepolítica de recorte onde primeiro recorto pero logo xa lle subo un pouco máis. E non vai a ser un pouco máis, senón que vai a ser ata o doble e ata o triple. Cando vostede sexa claro, transparente e nos diga canto vai a pasar a pagar un veciño coa nova tarifa da auga, podemos saber se vostede realmente foi un goberno que chegou para recortar os impostos, as tasas aos veciños de Poio. Fala de que rebaixou os pasaxes. Bueno, é normal que rebaixar os pasaxes porque non ten servizo para atendelos. Entonces, algo menos, dende logo, terá que cobrar, porque, como dixemos aquí nun pleno, se lle está cobrando aos veciños pasaxe permanente cando non están tendo un servicio, no caso de que un coche, por exemplo, aparque diante, pois non había servizo da policía local para poder ser retirado. Vostede criticaba cando estábamos nós que non había servizo pola noite, e no caso de que tiveran un vado ocupado que iba a pasar pola noite, pero que agora xa non é pola noite. Agora o problema era diurno, durante o día. Bueno. O portavoz do Partido Socialista. Sempre fai referencia como a súa gran xestión que ten no banco case 4 millóns de euros. Acta de arqueo de cando entrou vostede aquí no Concello, firmada por el alcalde Luciano Sobral, la interventora e el tesorero. La interventora e el tesorero son os mismos. Existencias ao período 19/6/2023 de 3.250.000. Isto é o que había no banco, con 11 proxectos de fondos europeos que descapitalizan o rendimento bancario do Concello, porque o Concello de Poio xestionou e executou 11 proxectos europeos sin pedir crédito ao banco, porque tes que adiantar os cartos, e logo cho pasan. E a pesar diso, de executar todos estes proxectos e de non haber cobrado un duro, diñeiro que está cobrando vostede, 3.250.000. Por tanto, xa ve o débil que é o seu argumento, como todo. Porque fala pa diante, mezcla absolutamente todo, non ten ningún pudor en contar as medidas, as mentiras e as modificacións da realidade ou esos inventos que fai vostede, non ten ningún escrúpolo en facelo, simplemente para ter un discurso bonito. Pero a realidade é a que, e logo, que diga vostede que perdeu o proxecto máis grande de Poio, mira, eu presentei miles de proxectos, perdín outros moitos, pero conseguí moitísimos. Por exemplo, conseguimos un proxecto para Poio de 28 millóns de euros, para a depuradora, conseguimos 3 millóns de euros para facer a estrada de Campelo, conseguimos facer Pazo Besada, Porto Santo, Saíñas, cambiar o alumeado de todo o Concello, o Frente Marítimo de Raxó, Xubiño. É dicir, vostede fala de cuestións que nada teñen que ver. E logo dice que vostede conseguiu firmar, non. Vostede anuncia grandes proxectos. E o que ten é anuncios, realidades, de momento está bebindo do que lle deixamos. Por certo, os convenios que está firmando agora foron negociados, tramitados e xestionados polo goberno anterior, como os bombeos. Vale? Vostede firma o que lle deixaron. Vale? Xestión súa, de momento, pouquiño. De momento, pouquiño. E logo fala de Santiago, bueno, que pasou a Santiago e pasou tamén a Marín. É dicir, unha empresa ten concurso de acreedores e hai que sustituir a empresa. Que ten que ver eso co que estamos falando? Que ten que ver eso co que estamos falando? O que estamos falando é que no Concello de Poio se pide crédito non para revolucionar o municipio, non para generar proxectos estratégicos. Se pide crédito en Poio para pagar facturas. Esa é a realidade, pode disfrazalo como queira. E para excesos de medición, e para que a xente o entenda, os excesos de medición son proxectos incompletos, que logo na execución é necesario aportar máis cartos. Eso é o que é. E vostede pide un crédito para eso. Vale, logo disfrace o que queira, pero a realidade é a que é. É a que é. Ben, eu sei, eu teño escoitado algunha vez ao Partido Socialista, é dicir, eu podo entender que isto chegara a decir pois un partido que nunca tuvo responsabilidade de goberno, é dicir, vostedes fan anuncios
E de momento son anuncios. Mire, eu creo que debo ser o único político, por exemplo, que fai un ano cheguei a Campelo firmando o convenio coa presidenta da Diputación e lle dixen aos veciños de Campelo: pensen unha cousa, desde que firmamos este convenio hasta dentro dun ano as máquinas non van a estar aquí. Por qué? Porque os procedementos non se indica este goberno, son procedementos reglados que veñen do Estado. Logo, según vostedes, non hai que facer nin exposición pública, non hai que darlle proceso de información aos propietarios, non hai que poñer en exposición pública que podan vir a consultar os seus proxectos. Según vostedes, todo eso é culpa deste goberno. Oxalá que fora os trámites que cuidado, que algo que goberne quen goberne en Madrid e en Santiago, son os procesos, como non se aminoren, nos van a comer outros países que temos ao lado, como pode ser o caso de Portugal. É dicir, non pode ser que un procedimento dure tanto tempo. Logo, eu eso, con toda a valentía, lle explicamos aos veciños do Campelo o día da firma. Creo que ahora, o 6 de xuño, acaba o proceso de licitación da empresa que vai executar esa obra. Cal é o problema? Cal é o problema? Que esa obra se vai a facer cos seus votos en contra. Porque vostedes din, queren facer esa afirmación, e que só piden préstamos para pagar facturas. Mentira. O préstamo máis grande que tuvimos que pedir para pagar facturas foi cando chegamos ao goberno, que foi para pagar as facturas que vostedes deixaron sin pagar. Que, por certo, como sabían que eran súas, votaron a favor, yo recordo. Tuvemos que pedir un préstamo para pagar a súa débeda. Despois, Parque de Lourido, decía a portavoz do BNG, e que os espacios non melloran. Mire, eu non vou a caer na arrogancia de decir o que melloraron ou non. Dentro dun ano, os veciños van a facer un análisis e serán os que van a decidir se mellorou ou non pollo. Eu lle invito a que vaya a Ancar e que lle diga a vostedes aos veciños, ou mire vostede, se mellorou ou non mellorou Ancar. Vai a Lourido e mire se mellorou ou non mellorou. Vai ao Parque de Raxó e dígalle se mellorou ou non mellorou. Vai a Cabeceira e mire os baños como estaban antes, con baños de plástico, cunha torre de madeira deteriorada, mire se melloraron ou non melloraron. As aceras de Campelo, que contaron co seu voto en contra. É dicir, o centro de maiores que tuvemos que comprar o terreo para facer un centro de maiores. Claro, cando non se vota a favor deso, agora o que hai que decir é que foron para pedir pagar facturas. Non, foron para facer actuacións que non contaron co seu apoio. É unha pena, é unha pena. A ver, a portavoz do BNG, eu lle permito que me fale do que sexa, pero creo que cando vostede fai mención aos vados, é que non mide, e o deixo aí. Cada vez que vostede me faga mención aos vados neste pleno, é que non mide. Non mide. Logo, polo tanto, este goberno seguirá traballando. Non vamos... Eu sei que a ilusión de vostedes foi, estes van a chegar ao goberno, gobernan por primeira vez, a débeda que deixamos, facturas sin pagar, non teñen préstamos, estes se bloquean, amigo. Chegamos ao goberno, se desbloquearon os proxectos, seguimos facendo actuacións, seguimos firmando convenios e o Concello vai pa diante. E por moito que lle moleste, pollo avanza. E por moito que lle moleste, aquelo que antes non se facía, agora se fai. Pero claro, non se olviden, hai actas dos plenos. Se fai cos seus votos en contra. Moi ben, vamos a votar. Votos a favor? Unha pregunta. Dúas intervencións. Pero non empezou vostede. É que eso, claro, debe empezar vostede. Eso eu decido. Eu tuve dúas intervencións, podía ter tres, tuve dúas só. E a última foi de dous. Dous, e eu cerrei. Sí? Vale. Ben, votos a favor? Vale. Estamos de acordo na contratación do préstamo á entidade, que en este caso, na mesa de contratación, sí? Nos votamos en contra. En contra, vale. Votos en contra? Votos a favor? Moi ben. Punto 6. Expediente 498/2026. Proposta de adhesión ao convenio de colaboración entre a Diputación de Pontevedra e os concellos de Pontevedra con población inferior a 50.000 habitantes para a execución do proxecto de servicio de implantación uso de soporte dunha solución no padrón de municipal de habitantes. Proposta que tamén xa foi dictaminada pola Comisión. Vale. Isto é adherirse pois a un novo sistema que hai para o padrón, que en este caso nós tamén contamos coa opinión dos propios técnicos que están traballando co padrón e entendemos que, bueno, ademais de que unha das funcionarias que leva durante moitos anos na casa todo o que era o padrón, pois en próximos meses se subila tamén, e entendemos xa pois que iniciar xa pois co novo sistema que vai a ser mellor para todos, para o Concello e demais. Votos a favor?
Sí, de forma unánime. O punto 7, expediente 1048/2026, convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Poio para realizar as obras de conservación na Casa de Combarro. Sí, boa tarde a todos e a todas. Neste punto traemos a aprobación inicial do Pleno o convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello, renovando e actualizando o compromiso da rehabilitación integral da Casa de Combarro e a súa conversión nun centro de referencia para a promoción, a información e a difusión do noso patrimonio. A asinatura deste novo convenio é necesaria para poder finalizar as obras de conservación e rehabilitación deste inmoble e facer efectiva a cesión comprometida no anterior convenio. Como todos sabemos, logo da asinatura do convenio anterior e dos inicios dos traballos en abril de 2025, foi necesario modificar o proxecto e facer distintos trámites administrativos por varias continxencias, obstáculos sobrevenidos e a propia autoexixencia da Deputación e deste Goberno por levar adiante estes traballos con máximo detalle, con control e con prudencia, en consonancia coa importancia do inmoble. Entre outros imprevistos, como sabedes, detectáronse materiais como amianto que exixiron adoptar medidas específicas e, ademais, as características da edificación e a importancia patrimonial exixen utilizar unhas técnicas especializadas, especialmente no que ten que ver coa cantería, coa carpintaría, en algúns casos facer determinadas tarefas en taller e logo axustalas en obra. Por último, pois os temporais, os episodios de choiva, de vento, durante boa parte do último ano afectaron tanto a partes xa executadas e alimentos existentes, con filtracións de auga, pese a instalarse lonas e elementos de cubrición. Todo isto, unido a incidencias tamén administrativas, fixo necesario suspender determinados traballos en distintas ocasións e redactar un proxecto modificado que contemplase todas estas incidencias. E, así mesmo, aprobar un novo convenio para garantir a finalidade dos traballos, a finalización, neste caso dos traballos, a cesión do edificio e a creación dun espazo de referencia para a información cultural patrimonial á altura de Combarro. Este novo convenio que traemos para formalizar polo Pleno reflicte o compromiso da Deputación e de Poio con Combarro, xa que inclúe todas as modificacións do anterior e novas actuacións necesarias e consigna un investimento de case 250.000 euros, é dicir, 100.000 euros máis que o anterior convenio, e mantén o financiamento do 100% pola Deputación. Tamén conserva o interese de que este inmoble pase a ser un centro de referencia para o patrimonio de Combarro e inclúe o compromiso dunha subvención provincial de ata 100.000 euros para a súa musealización, coa casa xa de titularidade municipal. É, polo tanto, unha grande oportunidade para poñer en valor e recuperar unha casa que forme parte da historia e da identidade de Combarro e que ten un símbolo cun alto valor cultural e patrimonial. Grazas ao compromiso do presidente da Deputación, continuamos adiante, pese aos imprevistos, como o nombre indica, que non se podían prever. Hai fenómenos meteorolóxicos, vicios ocultos, problemas técnicos e todo tipo de continxencias que trastocaron os prazos que trastocan os prazos en calquera actuación, esta é unha delas. Pero, bueno, como di o refrán, ninguén quere as adversidades, pero o que importa é o que faz fronte a elas. Neste caso, o que facemos aquí é renovar un compromiso para que o pobo de Combarro e o Concello de Poio teñan a súa casa nas mellores condicións, convertida nun lugar de referencia despois de tanto tempo. Gracias. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do BNG. Sí,
a portavoz do Partido Popular que decía que se veñen a renovar un compromiso, pois precisamente un compromiso que xa estaba adquirido no pasado, que se produciu un vencemento, como ben di no informe, o 19 de abril do 2025, e que agora se renova o convenio coas mismas premisas que o anterior. Dito que era un compromiso que tiñamos no anterior goberno, co anterior tamén Diputación, por este grupo vamos a votar a favor. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. A ver, para que todo o mundo entenda, lle deixamos un convenio para rehabilitar un inmueble, para cederlo gratuitamente ao Concello, para rehabilitarlo de maneira gratuita e logo musealizalo de maneira gratuita. Iso que lle deixamos, estos incompetentes, según vostedes, que non xestionaron nada, lle deixamos todo feito. Financiación da Diputación, cesión do inmueble, rehabilitación do mesmo e o compromiso a través dun convenio para musealizalo. Vale, despois de todas esas palabras bonitas, resulta que o proxecto non lle gustou, modificaron e empezaron a obra e licitaron a obra co convenio xa caducado, cousa que é ilegal. Co convenio caducado. Ahora se dan conta, tal e como recoñece o propio convenio, está executado menos do 30%, e ahora recoñecen que hai que renovar o convenio porque está caducado e que necesitan gastar o doble de diñeiro do que tiñan. E gastan o doble de diñeiro pola chapuza que fixeron, porque é unha absoluta chapuza. Leva a obra, tiña un plazo de execución de 6 meses e levan coa obra máis dun ano. A intemperie, degradándose, e vostede o vende como os anteriores non valen para nada, e nós somos uns fenómenos que o facemos todo ben, e resulta que collen todo o traballo feito, decide modificar o proxecto ao seu gusto, porque claro, o proxecto aquel seguramente estaba moi mal feito, porque o fixo esta gentuza que non sabe gestionar, e vostedes fixeron a súa medida. E dá esa casualidade que son incapaces de o inmueble, o valor patrimonial máis importante de Combarro, leva un ano desmantelado. E é completamente a intemperie. E deixaron caducar o convenio e ni se enteraron. E agora teñen que renovar o convenio para facer un modificado para acabar a vivenda. E a verdad que é unha gran gestión, tanto económica como, é dicir, isto é un exemplo, un paradigma de como funciona este Concello, que van a salto de mata. E claro, escoitas o discurso, é o mismo discurso que escoitamos nos periódicos ou públicamente, un discurso de que son uns verdaderos fenómenos. Logo a realidade é outra. Claro, investimentos por todos lados, logo non se inviste nada, pero o que se vende é maravilloso. E aquí pasa o mesmo. Son uns fenómenos na xestión, pero a realidade é que se lle deixou no 23 para empezar unha obra, estamos no 26 e teñen a obra completamente desmantelada e chovendo dentro. Esa é a realidade da xestión deste Concello. Non teño máis que decir. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Partido Socialista. Socialista non. Bueno, de verdade, señora Gis, que fale vostede de retrasos, de demoras injustificadas, é para rirse, pero bueno, como é un tema moi serio, vamos a deixalo. Vamos a ver. Que poden decir vostedes despois de 28 anos con proxectos parados, de fume e de promesas que nunca cumpriron? Vamos a ver, é que non me escoitou, señora Gis. Que modificado? O modificado débese única e exclusivamente a súa incompetencia. Amianto, non me escoitou o relato que lle dixen. Quero dicir, non é que non nos gustase, non. A incompetencia do seu, vale, da súa xestión. Bueno, entón, xa sabemos, como comprobamos outro día, que a vostedes todo o que sea un investimento da Deputación para apoio lles parece mal, sabémolo. Pero, sinto moito, pero máis que nunca, están investindo máis que nunca en pollo. E, ademais,
Sinto moitísimo, pero que vostedes quedan retratados cando falan. De que di da nosa incompetencia, da nosa xestión? Pero vamos a ver, toda a prisa que non tiveron vostedes en case 30 anos, vale, 28, ok. Mentres gobernaban, resulta que toda esa presa meten a este goberno que leva 3 anos. A verdade é que non podemos apurar máis, esa é a verdade. Eu quero recordarlle que vostedes levaron o polígono no seu programa 4 ou 5 veces, señores. Ata un segundo polígono iban a facer, porque non chegaba con un que iban a facer 2, nada se soubo deso. Levaron a piscina outras 4 ou 5 veces nos programas e nin un solo papel moveron, nin un solo papel, digo eu, exactamente, porque aquí estamos currando moi duro con eso. E agora, todo o que non fixeron vostedes, eso sí, témolo que nos facer, pero rapidísimamente. E podía estar falando de moitas promesas incumplidas e que nin tan siquiera comenzaron a facer. Esa é a verdade. Sí, bueno, aquí só quero que sepa que estáse traballando dende o primeiro día na parte física, pero tamén na parte administrativa, para mellorar Poio. Sí, señor, esa é a verdade. E miren, a Casa de Combarro, a que se refire este convenio, é do século XVIII, é un tesouro, un dos moitos que temos en Poio, e que merece que se traballe nel con todo o cuidado e con toda a prudencia, toda a que sexa necesaria. Hai que modificalo, porque vostedes non contemplaron o amianto na súa xestión, e hai que modificalo. Despois, con todas as adversidades relatadas, pois tamén, todo suma. Pero, miren unha cousa que lle digo, despois de 3 séculos, se lle dedicamos uns meses máis para que sexa un traballo extraordinariamente coidadoso, pois, mire que lle digo, pois faremos ben, esa é a verdade. O que non faremos nunca, señora Gis, é estar, como outras tantas cousas, 28 anos sen facer nada. Moi ben. Ten o segundo turno a portavoz do BNG. Grazas. Bueno, eu creo que hai unha cuestión que é importante, que cando un ten que recoñecer o que xa está feito. É dicir, bueno, vostede pode decir que está facendo ou que este goberno fai moitas cousas, pero é tan claro como decir este convenio, esta xestión é algo que vostedes heredaron. Por iso non pasa nada por decirlo, porque aquí non estamos peleando quen fai máis ou quen fai menos, pero é importante recoñecer as cousas que neste caso o anterior goberno sí se preocupou de poder recuperar a Casa Barroca, si se preocupou a anterior Deputación de levar a cabo ese convenio, e ao fío do que decía vostede, decía que Poio tiña moitas promesas incumplidas, e vostede nomeaba o polígono da Fraga Moreira. E claro, que fale do polígono da Fraga Moreira debería de decir que a promesa que ten incumplida cos veciños de Poio, que tiña incumplida cos veciños de Poio, precisamente era unha xunta gobernada polo PP, que tería que dar explicacións, porque é un claro exemplo de como se malusa unha administración política como único fin partidista, que o fin partidista era que este concello non estaba gobernado polo Partido Popular, porque senón non hai outra xustificación para que se poida explicar por que este polígono de Fraga Moreiro estivo paralizado 20 anos. Igual era o que lle tiñan que explicar vostedes aos veciños de Poio. Por que a Xunta do Partido Popular tivo tantos anos bloqueado o polígono de Fraga Moreira, un polígono que tiña que estar activado fai aproximada 17, 18, xa vamos para 20 anos, e que no seu momento era moi necesario, e que moitas empresas estaban apalabradas para ir, e que foi a Xunta do Partido Popular que no bloqueou. Entonces, que vostede diga que proxectos que dependían da Xunta do Partido Popular estaban bloqueados en Poio, é como decirme que como en Poio non gobernaba o Partido Popular e a Xunta e o Partido Popular solamente se implican nos proxectos dos concellos que están gobernados por o mesmo color político porque fan un mal uso partidista dos cartos públicos, pois entonces me está poñendo exemplos que acreditan o que eu estou dicindo. Mais nada. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, fíxese se nos gustan os investimentos para apoio, que este investimento o conseguimos nós. É un investimento do mandato anterior.
é un convenio firmado do mandato anterior. Por lo tanto, ese argumento aquí é bastante pobre. Logo, se é un tesouro, demóstreno, vale? Non, ese cuidado do que fala vostede non se fai esos enfoscados que fixeron, que son o que son, e que teñen que rectificalos, e logo non se poden contar mentiras. A modificación do amianto fixeron no proxecto anterior, xa o modificaron. Ahora estamos a falar de outras cousas. Eu vou dicir do que estamos a falar, porque, como dice o alcalde, non se prepara usted os plenos. 237.000 euros. 151 é do proxecto modificado, ese do amianto, do que ustedes falan. E logo hai 60.000 por danos derivados das condicións meteorolóxicas. É dicir, o propio convenio recoñece que hai que gastar diñeiro porque tuveron a obra como a tuveron e pasou o que pasou. Vale? Esa é a realidade do detalle, do cuidado, da joia do século XVII. Vale? Si sacamos a propaganda, si sacamos a máscara da propaganda, vemos a realidade que é nefasta. Logo hai 20.000 euros de asistencia técnica e 6.000 para asistencia técnica de estruturas. Esta é a realidade. E logo que vostede fale de investimentos, de que en 28 anos, antes fardaba de Ancar, Ancar se fixo nesos 28 anos. Falaba tamén de Lourido. Cambiar un parque, non pode vostede erigirse como creador do parque de Lourido, do parque de Costa Giraldez, que é do goberno anterior. Vostede cambiou un parquiño, non se equivoca, ou da Seca, que vostedes deixaron aí un absoluto eiral, bueno, era un basurero, e ahora vostede farda deso, ou das sendas litorales das que fala, ou das rutas dos muiños da que vostede presume, da área arqueolóxica da que presume. Esa é a realidade do que se fixo nesos 28 anos. E que non está feito desos 28 anos, que non se fixo? Pois o que depende da Xunta, e que vostede fale de Fraga Moreira bloqueado por vostede, polo alcalde e por Rocío Cochón, a través dunha plataforma infame, que vostede diga eso, a PO 308 compare con Sanxenxo, competencias da Xunta, ou a PO 303 compare con Meaño. Todo o que está pendiente neste municipio depende do Partido Popular e depende do bloqueo que fixeron vostedes durante tanto tempo, como centro de saúde que estaba en marcha, negociado, acordado, se buscou o terreno en consonancia cos técnicos da Xunta e o teñen 3 anos parado. Esa é a realidade. E antes, pois se facían moitas cousas, Tambo, sendas litorales que vostedes estragaron, e, por certo, sabe o que se demostra na xestión? Na xestión se demostra con xestión de fondos europeos. Mentras Marín e Sanxenxo e Pontevedra na contorna xestionan fondos europeos, vostede sabe canto xestiona? Directamente, 0 euros. 0 euros, eso é a xestión. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Señora Gis, é que pómeo en bandexa, vamos a ver. Pero como me pode acusar de non preparar os plenos? O que non prepara os plenos é vostede, señora Gis. É que evidente. Yo digo alcalde. Pero vamos a ver, o convenio que estamos a tratar hoxe ten un importe total de 237.537,08 euros. Sabe cal era a contía do convenio anterior? 136.413,82 euros. A diferencia está en 100.000 euros para a musealización. É dicir, a diferencia son... É que esa partida, esas cantidades que acaba de dicir vostede non son verdade, non son a realidade. Entón, faga o favor, por favor. Os fondos europeos, pero ponnos de exemplo, Sanxenxo, pero se o Concello de Poio se presentou conxuntamente con Sanxenxo os fondos europeos, é que, de verdade, por favor, prepárese un pouco, señora Gis. Eu sinto que sei que non lles gusta que a Xunta, en este caso a Diputación, invistan en Poio. Sabémolo, pero sabémolo nós e sábeno todos os veciños que nos ven. Se vostedes tampouco van a apoiar isto, xa non sei que dicirlles, a verdade, parece que queren que Poio teña menos, que as administracións non invistan aquí, que non sei, que fagamos malas cousas. Pois, sinto moito, pero tiveron mala sorte, porque traballamos para que Poio teña máis. Petamos en todas as portas que faga falta para que se invista en Poio, e que neste Concello se fagan as cousas mellor
que en etapas anteriores. Eso é para o que traballamos. E asegúrolles que con este alcalde, con Ángel Moldes, Poio vai a mellor. Gracias. Moi ben, vamos a votar. Votos en contra da firma do convenio. Abstencións. Votos a favor. Ben, eu simplemente puntualizar unha cousa antes de pasar de punto. Presumía antes de Pollo, presumo agora de Pollo e o día que non sexa alcalde seguirei presumindo de Pollo porque antes de ser alcalde me considero veciño deste concello. Simplemente eso. Seguinte punto. Punto 8. Expediente 1066-2026, convenios de Augas de Galicia, Concello de Pollo, no bombeo, depósito de retención de recheo, confinanciada pola Unión Europea a través dos FEDER, no marco do programa Galicia FEDER 21-27. Proposta que tamén xa foi dictaminada pola Comisión. Moi ben. Este é en este caso un convenio que se trae para firmar coa Xunta de Galicia, no que se vai a facer unha actuación en este caso na zona, para que nos entenden os veciños que nos estén vendo, próxima a Galiña Azul, e é un convenio de colaboración entre Augas de Galicia e o Concello de Pollo para a execución da actuación do saneamiento, novo bombeo e depósito de retención de recheo, que vai confinanciada e neste caso, pois, o Concello de Pollo vamos a ter que facer unha aportación do 20%. Desde a nosa chegada ao Goberno, é dicir, unha das prioridades que temos moi claras é que incluso que moitas veces e eu repito moitísimo, moitos veciños pois parece que non valoran porque moitas das situacións están soterradas ou non se ve, pero unha prioridade deste goberno é a inversión en saneamiento, é dicir, nós temos claro que para coidar a ría, tanto para coidar o noso sector do mar como o turismo, é fundamental ter unha ría saneada. Por sorte, o noso concello sigue medrando no entorno, en este caso, sobre todo da parroquia San Salvador, vemos que cada vez o incremento de población e de construción é maior e para nós é prioritario o feito de ter controlado todo o que son os servicios e por eso entendemos que esta actuación é prioritaria, por eso levamos a cabo para realizar esta actuación. É dicir, vamos a firmar un convenio onde vamos a ter que pagar distintas anualidades. O Concello no 2027 tendrá que facer unha aportación de 20.000 euros, no 2028 de 410.000 e no 2029 374.000. En total, 804.000 euros. E, aparte do que, en este caso, a aportación que fai a Xunta de Galicia e os fondos europeos, é unha aportación que nós non vamos a ter que devolver, sino que é unha aportación xa finalista, e nós o que vamos a facer é esa aportación do 20%. Por parte do Concello creemos que é unha actuación importante, que xunto co tanque de tormentas da zona da seca, van a ser actuacións moi importantes para este Concello, e xunto co novo contrato da auga que vai a permitir que o 100% do noso Concello este saneado, pois é o que vai a permitir, sobre todo, primeiro, que siga medrando o noso Concello, poder desbloquear proxectos importantes, é dicir, nos tuvemos distintas reunións en Santiago e os técnicos, en este caso de Augas de Galicia, nos facían cuestións como que se iba a facer, por exemplo, co incremento de residuos cando este en funcionamento o polígono Fraga Moreira, como se vai suministrar a auga, e todo eso ao final se soluciona, pois eso, con estes convenios, co tanque de tormentas da zona seca, coa implantación e mellora dos novos bombeos e coa construción do novo, en este caso, depósito da zona de Vilariño en a Zapata, que vai a permitir eso, é dicir, dar un suministro, permitir que non teñamos que comprar tanta auga a Pontevedra e, por outro lado, garantir o suministro ao futuro polígono de Fraga Moreira. Seguiremos facendo inversións e, volvo a repetir, consideramos tanto os colectivos, cofradías, a Asociación de Mariscadoras, a Asociación de Veciños, veciños en xeral, que é importante que se valoren moitísimo as actuacións que se fan en saneamiento, porque, inda que moitas veces non se poidan percibir a simple vista e moitas veces incluso se dá máis valor a un banco, a un parque, a unha actuación de máis estética, a unha monetización, é fundamental as actuacións que están levando a cabo en saneamiento. Para nós é unha inversión importante, como xa foi o seu caso na aportación no entorno da seca, no entorno da Reiboa, pero entendemos que son fundamentales e vamos a facer un esforzo para poder leválas a cabo.
Sí, ten a portavoz a palabra. Dende o BNG entendemos que efectivamente este tipo de actuación son importantes, son necesarias, melloran o medio ambiente e, sobre todo, tamén garantizan e protexen, bueno, pues, o noso medio de moitas familias deste concello, que é o mar, e mantelo nas mellores condicións. Pero tamén creo que é de xusticia decir que, bueno, pues que tamén todo o que foron os trámites e as actuacións para que este proxecto se levara adiante iniciouse co anterior goberno, e creo que tamén é de xusticia decilo, porque efectivamente o interés que vostede expón os veciños non é un interés diferente ao que tiñamos as persoas que estábamos antes gobernando este concello. Por iso, en coherencia co mesmo, porque entendemos que é un convenio necesario que vai a mellorar as condicións do saneamento no noso concello, imos a votar a favor. Na Comisión de Facenda estivémonos porque estábamos pendentes de revisar a documentación, sobre todo co que tiña que ver con como se iban a realizar as anualidades. Xa revisamos a documentación e vamos a emitir o noso voto a favor. Sí, bueno, se trata dunha intervención que o que pretende reducir os alivios á ría de Pontevedra mediante a construcción dun depósito de retención en Áncar e a conexión, bueno, se reduce, se elimina, eso estaba previsto, o bombeo de Saíñas, ese aliviadero que daba moitos problemas, e se conecta directamente a Lourido. É un modelo similar ao que se está executando na Seca, con conexión con Campelo. Se trata dun proxecto a través da Xunta de Galicia con fondos FEDER, donde a Xunta pon o 20% e o Concello pon outro 20%. Por lo tanto, estamos a falar dun proxecto que foi tramitado, xestionado, diseñado polo goberno anterior en colaboración coa Xunta. Como vostede sabe, ao igual que o da Seca Campelo. Facía vostede mención que estes fondos europeos non hai que devolvelos, decía. Os fondos europeos nunca se devolven. O que se devolve ou hai que financiar é a aportación que ten que facer a Administración, a Xunta ou o Concello. No caso da depuradora, que se hai que devolvelo porque nos facilitan o Estado a financiación, non se devolve a financiación europea, que é a fondo perdido, pero da aportación que ten que facer o Concello, si hai que pagala. E a fai o Concello de Sanxenxo e a fai o Concello de Pollo. E por que ten que facer esa cuantía? Porque a Xunta non puxo a parte que lle corresponde á Xunta. É dicir, no caso da depuradora de Vigo puxo 30%, no caso da de Ferrol un 10%, na caso de Padrón un 20%, e no caso de Pollo 0 euros. 0 euros porque evidentemente non estaban de acordo con que se fixera depuradora, porque era un bloqueo que tiñan instalado desde o Partido Popular, un bloqueo con Pollo. E a raíz de que quedaban fora de sitio, decidiron desenvolver estes proxectos. Por lo tanto, son proxectos negociados co goberno anterior, tramitados, diseñados e modulados co goberno anterior, e é un proxecto necesario que vai a convertir Pollo, pois desde a perspectiva do saneamento, é un salto hacia o futuro. Vamos a deixar de ter vertidos, vamos a deixar de ter un emisario botando basura á ría sistemáticamente, a pesar de ser unha competencia directa da Xunta de Galicia, estuvo durante máis de 30 anos completamente abandonado e deixado da man de Dios, e coa segunda fase do convenio co Concello de Sanxenxo e co Estado, a través da COES, se vai a mellorar tamén o colector do Laño, co cual se vai a eliminar tamén ese punto delicado do noso municipio. Polo tanto, vamos a ter un deseño do saneamento no noso municipio moderno e eficiente. E logo facía o alcalde referencia ao depósito. O depósito de Saíñas é tamén unha infraestructura moi necesaria para pechar o círculo e para suministrar auga, dar abastecemento a todo o municipio. É un depósito conectado co depósito de Albar, polo tanto, está conectado co Lérez,
e daría cobertura por gravedade a todos os puntos do noso municipio, incluso aqueles que se alimentan por traídas veciñais. Por lo tanto, esa xestión tan nefasta que vostedes anuncian do goberno anterior é do que vostedes están vivindo, e do que lle permita a vostede presumir. Isto é un claro exemplo desa xestión. Moitas gracias. Moi ben, nada, nós temos a sorte de que os temos a vostedes, decir, non nos preocupa, decir, o importante é que todo o mundo sexa feliz. Isto suele pasar moito na noite electoral, decir, os que perden ganan, os que ganan ganan, decir, isto é igual. Si todos nos felicitamos e si todo este convenio é bo para todos, pois é fenomenal, decir, todos felices e aquí todos tuveron o seu minuto de gloria e protagonismo e nós eso, decir, o que pasa é que nós temos unha diferencia que intentamos aplicar, o de e vamos a facer, o cambiamos por facer. E vamos a agilizar todos os convenios que estén pendentes, que estén futuros, que estén en marcha, que estén analizados todos. E oxalá, que tamén contemos coa colaboración do goberno de Pedro Sánchez e nos permitan, cando fagan ese modificado do no de bomberos, de permitir de ter unha nova mellora na salida do tramo de Porto Santo da autopista e oxalá que tamén consigamos ese convenio. E todos felices, decir, eu me encanta escoitaros aquí, que todo o mundo aportou a este convenio, que todo o mundo, decir, perfecto, non hai ningún tipo de problema. Oxalá que poidamos traer moitísimos máis convenios destes e que todos nos felicitemos neste pleno e nesta mesa da corporación e que todos eso, é dicir, que todos estemos super contentos de que veñan inversións para apoio de primeira necesidade como é o saneamiento. Moi ben, pois nada, votamos, votos a favor. Non temos outro turno, non? Sí, hai, sí. Non? Vale. Vostede é moi irónico. Proxecto constructivo de novo bombeo, depósito de retención de Recheo, Pollo, Pontevedra. Proxecto. Maio do 23. Visado en maio do 23. Vale, eu non minto, Vale, vostede toma chirigota, pero non minto. E o da seca igual, xa yo demostrei tamén. Por lo tanto, vostedes están xestionando o que se atoparon, vale? De momento, están co que se atoparon. E cando empecen a facer novas iniciativas, se son iniciativas boas para apoio, as apoiaremos tamén. Moitas gracias. Nada, eu creo que hasta foi un error que dera a fecha. Solo me quedo coa fecha. Maio do 23. Votamos. Votos a favor? Punto 9, expediente 1415/2026, trámite, audiencia e modificación puntual número 17 do Concello de Sanxenxo. Nada, como unha vez, como moitas veces sucede en concellos limítrofes, cando hai algún tipo de modificación do plan xeral, pois teñen a obriga de mandar a información aos nosos concellos, se se atopa algo se avisa ou se fai algún tipo de, bueno, en este caso, pois os informes dos técnicos están todos favorables, creo que se pasou tamén pola Comisión de Urbanismo e non sei se hai algunha intervención ou se todos estamos de acordo. Sí? Pois de forma unánime. Ben, o punto 10, 3595/2005, proposta de cambio de denominación da Praza da Fonte de Combarro. Vale, aquí hai unha proposta, en este caso un escrito xa veciñal, o ano pasado, bueno, se mal non recordo, no pregón de San Roque, pois xa hubo unha proposta pública por parte dunha das súas netas, dunha das familiares, e, pois nada, pois en este caso, pois se para levar a cabo a petición deses veciños. Sí, traemos, como decía o alcalde, dúas propostas para a denominación de viais do noso concello. En primeiro lugar, esta proposta de cambio de denominación da actual Praza da Fonte de Combarro a denominación Praza de Camila, en homenaxe á señora Camila, un xusto recoñecemento ao legado dunha veciña ben querida, fondamente vinculada a este recuncho de Combarro e a súa xente. Con esta proposta, o Concello recolle, como dicía o alcalde, unha iniciativa veciñal respaldada por un centenar de sinaturas que busca facer oficial o que en realidade xa é oficioso. Para moitos veciños de Combarro, esta praza xa é a Praza de Camila. Camila Villar Pérez, dona Camila, foi filla e protagonista do seu tempo. Viviu anos difíciles de guerra, de escaseza, de traxedias persoais, unha realidade a que soubo
sobrepoñerse con enxeño, con iniciativa, con personalidade e que converteu para moitos de aquí e de fora en símbolo e imaxe de Combarro. Pódese dicir que foi unha precursora do fenómeno turístico moderno e, ademais, foi capaz de entender ou de intuir o inmenso valor que unha visita ao noso pobo de Combarro podía ter para o que chegaba de fora. Camila representa tamén unha parte moi importante da nosa historia recente. Simboliza as persoas que, coa súa iniciativa, co seu traballo, o seu trato próximo, contribuíron a abrir Combarro ao turismo sen perder a súa esencia. Persoas que entenderon que o noso patrimonio non era só algo que mirar, senón algo que vivir, que explicar, que coidar e que compartir. Conceptos fundamentais de como entendemos nos o turismo. E no seu nome queremos homenaxear a tantas e tantas mulleres que construíron o Combarro de hoxe. A competencia para a denominación das vías e espazos públicos corresponde ao Concello de Poio. En este caso, ademais, falamos dunha proposta con respaldo veciñal e social. Así, o cambio de denominación ven impulsado pola veciñanza, como dicía, e a recuperación da figura de señora Camila está vendose impulsada por entidades sociais, culturais, como demostra a exposición na última Semana Cultural, que comentaba o alcalde, unha exposición prevista para os próximos meses. Este cambio non oculta ou anula ningunha denominación tradicional, máis alá da rotulación e a sinalética específica que utiliza o Concello para explicar a figura de Dona Camila, a fonte, o cruceiro, dende logo, a fonte pervive por si mesma e na denominación, por exemplo, da rúa adxacente. Por iso pedimos o apoio de todos os grupos da corporación para esta proposta, para render unha homenaxe merecida a Dona Camila Villar Pérez, unha muller pioneira, querida e lembrada, que xa forma parte da historia viva de Combarro, que xa está na tradición oral de Poio e que dende agora estará tamén no seu rueiro. Grazas. Moi ben, ten a palabra a portavoz do BNG. Dende o BNG, pois queremos primeiramente recoñecer e por en valor pois a figura de Camila, polo seu vínculo social coa vila de Combarro. Consideramos tamén que a súa memoria merece permanecer presente no lugar onde pasou boa parte da súa vida, neste caso na Praza da Fonte. O que pasa que tamén queremos ser coherentes con unha das votacións que tamén levamos aquí en base ao seguinte que vou a explicar. Neste Concello aprobouse unha ordenanza do impulso do galego. Na mesma ordenanza tamén recollíamos a protección da toponimia propia do Concello, así como a toponimia oficial e intentar manter esa toponimia que non se sustituirá cando se trata da toponimia propia. Obviamente, nos estamos de acordo en que se recoñeza a figura de Camila, non temos ningunha dúbida de a súa vinculación e a súa actividade realizada no entorno da praza, pero entendemos e nos gustaría que a fin de poder seguir mantendo a toponimia propia, que neste caso sería a Praza da Fonte, gustaríanos propoñer unha iniciativa que nós, cando estábamos no goberno, levábamos a cabo precisamente para seguir mantendo esa toponimia oficial sin deixar de facer un merecido homenaxe a aquelas persoas que representan e forman parte dos espazos de Poio. Neste caso, e ademais tamén estamos de acordo porque se trata de unha muller, temos que tamén por en valor a significación das mulleres nos espazos públicos. Por iso, mantendo en coherencia o que sempre defendemos aquí, queríamos solicitar que na Praza da Fonte se lle dedicara, fora dedicada simbólicamente a memoria de Camila, mantendo en todo momento a toponimia oficial do espazo, co fin de poder
non me sale a palabra, co fin de que poidan convivir, por un lado, o homenaxe a persoa de Camila coa toponimia oficial do lugar. Entendemos que deberíase de pôr unha placa que explique a súa historia, que explique a súa memoria e que calquer visitante, calquer veciño de outro concello ou incluso veciños de Poio que non coñezan a historia de Camila, poideran achegarse a este espazo, a Praza da Fonte, e poideran coñecer a historia que hai detrás desas mulleres, neste caso desta muller que conviviu e compartiu ese espazo. Daría a posibilidade a que todos poidamos coñecer a historia de que esa praza fose dedicada a figura de Camila e non ter que facer un cambio da nomenclatura oficial. Creo que podían convivir ambas cousas e, de feito, se teñen feito con outras iniciativas co fin de poder precisamente garantir esa ordenanza, e non digo porque teñamos que seguir todo o pé da letra, pero sí que é unha cuestión moi importante porque é precisamente perseverar a toponimia do lugar. Esta é un pouco a aportación que queríamos facer, amosando que estamos de acordo en que se homenaxe, pero queremos ser consecuentes e que non se produzca a retirada da toponimia. Ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, rendir homenaxe a Camila Villar Pérez pola súa vinculación con Combarro, pola historia, por todo o que representa para Combarro, pola afectividade que teñen os veciños de Combarro hacia a súa figura, hacia ela, hacia a súa familia, polo que representou como innovadora na promoción do turismo, nas iniciativas do turismo en Combarro, que foi, sen dúbida, pioneira. Estamos a favor de que se faga esta homenaxe na medida en que ven inducida pola propia sociedade. O que sí votamos en falta, creo que o Goberno non pode traer unha votación deste tipo, traela así sin máis, debería falalo e consensualo cos grupos, comentalo e establecer como se ten feito sempre. Eu creo que iso é unha pena porque ao final o que se trata é de rendir homenaxe e creo que debe ser unha homenaxe de todos e facilitar que toda a corporación de maneira unánime rinda ese tributo merecido. Entón, nese sentido, creo que se debería facer como se ten feito en outras ocasións. Comentalo previamente, falalo e consensualo. En calquer caso, os socialistas estamos a favor da iniciativa, a apoiamos e queremos que é un tributo, un ben merecido por parte de Camila. Moitas gracias. Vamos a ver. Unha proposta veciñal. Deberíase consensuar cos grupos. Eu non sei que maior consenso hai que levar o asunto á comisión e tratalo na comisión na que vostede simplemente se activo. Nada máis. Quer dizer, a comisión é para iso. Eu non sei, deberíase facer como se fixo sempre. A que se refire vostede, señora Gis? Por exemplo, venme a cabeza, falando da parroquia deste lugar de Combarro, Baixada Chousa, Paseo Redeiras, cando se fixo ese cambio de denominación, que iban a facer vostedes unha comisión coa veciñanza, cos grupos, nada se fixo. Eu non sei. Isto é, señora Gis, unha proposta veciñal. Vamos a ver, creo que esta denominación en absoluto quita valor, senón que engade valor. Moitas veces din que Combarro, e nós dicimos que Combarro non é un museo, é que é moito máis. É un lugar vivo, con familias, con tradicións propias, con moitas cousas, pero tamén con moitos homes e moitas mulleres. Non é unha postal, esa mariña de Combarro non é unha postal, non é o Coloseo Romano, que vas alí, que está aquela... Non, alí vive xente. Non é unha imaxe fixa, é un pobo
vivo, que ten os seus fogares, que teñen os seus negocios, que traballan, que emprenden. Entón, os cruceiros, as casas mariñeiras, as palleiras que andan ao mar, sí, pero tamén hai veciñas e veciños, non? E as súas historias. Por iso, esta proposta ten un valor especial, porque supón recoñecer unha desas persoas. Ademais, dicía, pois o argumento, sinto, Marga, pero o argumento decae completamente cando no seguinte punto traemos na orde do día unha proposta de denominación que é toponimia, é dicir, este é un caso específico, pero nós seguimos utilizando tamén a toponimia, é dicir, na seguinte proposta é unha acollemos esa opción que é a que utilizamos no Concello, polo tanto, simplemente o que queremos é darlle un recoñecemento público a unha muller que xa tiña o agarimo da veciñanza e que realmente aquí neste pleno, bueno, pois todos somos de Poio único, como sempre dicimos, todas as parroquias unidas, pero aquí hai un concelleiro que é de Combarro, e el de toda a vida dende neno sempre le chamou, ali era a fonte de Cámila. Entón, quero dicir, é algo que é oficioso, para todos é así. Entón, confirmado por Tucho, pero confirmado pola veciñanza, polas asociacións, no pregón o ano pasado. Quero dicir, a verdade, bueno, non entendo ben, pero vale. Vostede me decía que o meu argumento cae polo punto seguinte. Non, meu argumento refórzase precisamente polo punto seguinte. Polo punto seguinte, vostede ten que facer unha nova denominación e, efectivamente, o que fai é recurrir á toponimia do lugar para levar a cabo esa nova nomenclatura. O Concello ten a competencia e pode facer os cambios das diferentes lugares ou das diferentes rúas. Nos aquí non estamos dicindo, primeiro, nin que estemos en contra dunha iniciativa veciñal, nin que estemos en contra de recoñecer o valor da figura desta persoa, Camila, porque representará a moitas mulleres, porque non é unha sola, ten que representar a moitas mulleres, e seguramente que antes de que estivese Camila xa estaba a Praza da Fonte. E dai é o que quero explicar cando falo da toponimia do lugar. Os lugares, polos lugares pasan persoas que representan os lugares, pero as toponimias son as que fan denominación do mesmo lugar. A nós gustaríanos, independentemente de se o van a facer ou non, pero gustaríanos que se tuvese en conta esta aportación que estamos facendo de poder sumar unha explicación que permita a xente coñecer cal era a figura de Camila, que aportou o lugar e por que a praza está vinculada ao mesmo. Pasou xa creo que foi fai un ano, se truxo tamén aquí un cambio de nomenclatura de unha rúa. E o criterio que tivo o BNG é o mesmo. O que non podemos é estar votando nun pleno decir unha cousa e no outro pleno decir outra. Hai que ser coherentes. E a coherencia está, temos que manter a toponimia oficial. Sí, cando hai unha toponimia non se pode retirar. Iso quere decir que non poidamos homenaxear a unha persona que viviu e que fixo parte da súa actividade nesa praza e que está vinculada? Sí, e hai ferramentas para facelo, porque precisamente esa ordenanza recolle esas ferramentas para cando unha administración pública ten que facer este tipo de cambios ou cando hai uns veciños que queren rendir homenaxe a outro veciño, que poidamos ter uns criterios, porque non temos un máximo para decidir quen é mellor ou quen é peor ou como se teñen que denominar os lugares. O que temos é que ter criterios. E iso é do que se trata a miña intervención. Entón, estamos a favor? Sí, estamos a favor de que se lle faga homenaxe, pero este pero o digo, non podemos ser incoherentes co que se votou aquí no pleno, coa normalización lingüística e con seguir mantendo a toponimia do lugar.
ímonos abster, entendemos que a nosa abstención non vai afectar en que vostedes como goberno pois coidan facer o cambio. Obviamente o BNG vai a participar en todo o que teña que ver con render homenaxe. Gratifícanos saber tamén que é o nome dunha muller, pero temos que ser consecuentes. E gustaríame, porque se lle vai a dar moitas veces esta circunstancia na que veñan iniciativas veciñais propoñendo que poidamos homenaxear a un veciño ou unha veciña. É importante que non teñamos que non ser aquí xuíces para decir sí ou non, porque nós non somos quenes de decir quen merece ou quen non o merece, ten que haber un criterio. Entonces, igual debería neste pleno facer un punto e decir, pois a próxima vez que se volva a dar, o decía, por exemplo, Gregorio, que non solamente vai á Comisión de Urbanismo, senón que, pois poidamos marcar criterios de cambio. Vostede facía referencia a cando se fixo o cambio de Paseo a Redeiras. Eso foi hixiene democrática. Eso foi hixiene democrática, que son cuestións diferentes. E si se fixeron reunións cos colectivos, si se emplazaron os colectivos, pero o que se tratou de facer foi hixiene democrática. E facela rápido, porque a burocracia que exixía concretamente a lei da memoria levaba tempo demorando un asunto que supoñía ter que estar tendo as nosas rúas con resquicios do franquismo. E o que fixemos foi hixiene democrática. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Bueno, o dito, estamos completamente a favor, creemos que o merece ben, e tanto merece que debería vir aquí limpo de po e palla. Debería, pola súa memoria, precisamente, debería ser un acordo unánime. E aí, eso, pesará sobre este acordo sempre. E logo queríamos propoñer un panel informativo que explique a que se debe precisamente que a fonte leve o nome de Camila, para que os visitantes e os mozos coñezan cal é o seu mérito, por que é importante Camila, cal é a súa afinidade con ese espazo e onde está explicando este emprendimento, a originalidade da súa iniciativa, e creemos que sería interesante para facer algunha iniciativa neste sentido, de un panel que permita que a xente se entere e coñeza de primeira man o que era Camila Villar Pérez. Por lo tanto, vamos a votar a favor. Que, por suposto, que vamos a poñer un panel, pero que vamos a facer é máis que eso, facer unha exposición para explicar a vida de Camila, vale? De dona Camila, importante esta xustificación de este nome oficioso, é un exemplo de como xa a Voz de Galicia no 1990, un artigo, pois aquí, dunhas obras do pleno de Poio, deste pleno, que fala coñecida nunha plaza, reparación da plaza coñecida como Plaza de Camila, no 1990, vale? Entón, creo que unha boa nova que Poio recorde as persoas que fixeron o que é hoxe, non? Que hoxe o nome de dona Camila non só estará na memoria da veciñanza, senón tamén no noso rueiro, e grazas e parabéns aos que apoiaron esta iniciativa e aos familiares de dona Camila e a toda a veciñanza de Combarro e de Poio. Moi ben. Abstencións? Votos a favor? Eu simplemente quería completar a información, decir, no caso do Concello, xa mantuvemos algunha reunión, tanto a Concelleira de Turismo como a Concelleira de Cultura, e a nosa idea non é que quede únicamente nunha placa que explica, a idea é se está traballando con un dos autores e entendemos que ten bastante documentación sobre isto, a idea é facer unha exposición importante e un traballo que hai bastante aí, e a partir de aí se levará a cabo un pouco en consenso tanto a familia como co autor de toda esta documentación, que neste caso, creo que é unha persona que vai a estar autorizada, que todos vamos a estar de acordo en este caso nesa exposición, e a idea é levarla a cabo para eso, para expoñer e explicar o feito e a figura de Camila. Quen é o autor? O autor de que?
iniciativa. documentación e todo isto que existe. É dicir, en este caso é... Existe documentación. Sí, Rafael Vallejo, vale, é dicir, ten unha serie de documentos, fotografías e demais. Sí que Do contido da exposición. claro, sí que é certo decir que, bueno, que ten unha cuantía económica un pouco importante e, bueno, a idea nosa, pois, é un traballo que entendemos que ten que ter un protagonismo que se merece. Ben, o punto 11, o 10 xa o pasamos. 1423/2026, proposta de denominación dun tramo da PO 309, Avenida... Vale. Nada, isto é simplemente, aquí temos un problema, é dicir, había un tramo de vía do que é a entrada a autopista, desde a glorieta que vai hacia entrar hacia a autopista de dirección Vigo. Sempre tiñamos problemas a hora de licencias urbanísticas, denominación e demais, e o que se nos solicita desde os servicios do Concello, sobre todo os de Padrón, é que había que denominar ese tramo que faltaba sin denominar. Vale? Bueno, eso, como decía o alcalde, que traemos para nomear este vial ubicado en San Salvador, concretamente trátase da PO 309, que vai dende a rotonda de Lourido ata o acceso á P9. É unha decisión motivada, como decía o alcalde, polo desenvolvemento urbanístico e residencial da zona, que ten construcións novas, é necesario darlle unha entidade, unha numeración. Tamén pensamos que o cambio vai aportar un beneficio aos veciños actuais de cara aos enderezos postais, que nestes tempos que vivimos son tan importantes, coas empresas de mensaxería que vemos a diario pola vila. Son cambios moi sinxelos que melloran a recepción, bueno, como dicía, do correo postal, a prestación dos servicios a domicilio e as xestións administrativas. A denominación escollida responde a un doble traballo de escoita e de consulta. Supón recuperar o valor da microtoponimia tradicional da zona e, como comentaba no anterior punto, foi tratado na comisión, que decía a compañera Marga Caldas que non se den tratarse na comisión. Pois este é un exemplo de como aquí o Gregorio, perdón, de como aquí sí que houbo ese interese por falar do tema. De feito, agora me explico. Como surxiu unha dúbida debido a un erro material entre os compoñentes da comisión, acordamos en facer unha consulta á Real Academia Galega para resolver sobre o término, non? Entón, un dos topónimos documentados que temos nesa zona é a Balada. A Balada que temos recollido nun cupo do ano 1932 que especifica o nome desa zona, non? Entón, precisamente hoxe, aproveito para darlle traslado, recibimos a resposta da Real Academia Galega que avala a idoneidade desta denominación proposta e explica o significado da expresión do término que é val pequeno, non? Entón, aí podedes ver que a Real Academia, a raíz desta achega da comisión, pois que gustaríame modificar in voce esta proposta e sería pola recomendada pola Real Academia de Avenida da Balada. Introducir ese da como vedes que suxire efectivamente consultado cos veciños do lugar. Entón, únicamente eso, esta nova denominación trasladarase á vía administrativa, así como ás institucións, aos organismos, ao Instituto Nacional de Estadística, e instalarase as placas que reflictan esta nova denominación, simplificando moito a tramitación do feito que, por certo, que por ahora este vial ainda non ten residentes. Bien. Ten a palabra a portavoz do BNG. Sí, xa o manifestamos na Comisión de Urbanismo. Faltaba facer esa consulta que hoxe xa se nos aporta.
É unha rúa que neste momento non tiña denominación e recúrrese á toponimia oficial do lugar precisamente para proceder a porlle unha denominación que que nos permita recuperar a toponimia propia do lugar. Estamos de acordo coa denominación, o proceso e ademais cumple o que aquí se aprobou, que é recuperar a toponimia, co cal imos a votar a favor. A ver, a mí o topónimo me parece perfecto. Un topónimo do entorno bonito. O que non teño tan claro, é que claro, como isto non o podemos debatir noutro contexto, é que o término avenida, porque se vamos á definición de avenida, é unha vía urbana ou vía de comunicación ancha principal e de doble circulación que suele estar bordeada de árboles, conecta diferentes zonas da ciudad e facilita flujo de vehículos. E hai que recordar que é un vial pechado. É dicir, as vivendas non poden dar frente a este vial. Entón, non sei, creo que o término avenida queda estrano. Perdón? Que hai que teñen o fronte ese vial, varias. Bueno, si hai 2 accesos, creo que hai. Pero non teñen propiamente dito frente. Porque isto sería dende a rotonda hasta a entrada da autopista. Non, hasta onde está o cruce para o Museo de Colón. A entrada da autopista, sí, o que deixa, o que é competencia da Xunta. Vale, simplemente apuntar eso. A proposta non me parece mal. Ben, votamos. Votos a favor de Avenida da Balada. Moi ben. Ni puto caso. Evidentemente. Punto 12. Expediente 1307/2026, dar conta do decreto da Alcaldía da toma de coñecemento da aplicación do decreto 27/2026 de 30/03 da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, polo que se aproba o nomenclátor de Galicia. Bueno, pois podemos ver o claro exemplo, dar conta de que foi o uso que se fixo, en este caso, desta aplicación e desta, en este caso, instrumento que fai tanto a Xunta de Galicia en colaboración coa Real Academia da Lingua de Galicia e que nos poñen a nosa disposición, e eu invito desde aquí a todos os veciños e veciñas, os centros educativos, é dicir, que creo que é un instrumento idóneo para non perder a toponimia dos concellos de Galicia. É un instrumento, eu invito a que todo o mundo entre nesa aplicación. Tuvemos aquí un sábado unha charla explicando sobre o funcionamento. Creo que é moi interesante. Creo que o idóneo é que moitas veces pois os máis pequenos da casa que fan esas aportacións cos seus avós e demais e seguir recuperando a toponimia para, en este caso, que sigamos mantendo o que é a historia de Galicia e, sobre todo, a historia do noso concello. Vale, punto 13, mocións... Perdón, Marga. De Facenda, creo que foi, non? Facenda. Quería facer o mesmo apuntamento, que continuamos co que se está dicindo, pero ao menos estamos falando de recuperación do idioma de toponimia, pois votamos de menos que o documento non este escrito en galego. Entonces, bueno, pois igual tiñamos que comenzar por aí. O documento? O documento, a proposta que se presenta... A que proponemos como concello? Sí, a que se propón non está escrita en galego. E, home, pois, visto que, ademais, estamos falando de unha cuestión como é a recuperación da toponimia, a posta en valor, precisamente, de todos eses nomes que recuperamos do noso idioma, pois, alo menos, facer esa proposta, pois, tamén en galego. Díseno tamén na comisión, bueno, fago o mismo rogo aquí. É dicir, a proposta eu que teño aquí que a resolución ben firmada por Natalia está en galego. Non, hai unha parte que sí, a outra non. Empeza en castelano. Sí. É bilingüe. Sí. A que foi a comisión de Deus. Vale, non, que estou vendo esta que está como versión en galego, por eso non... Non. Vale, nada. Moi ben. Sí? É dar conta, verdad? Punto 13, mocións urxentes.
Sí. Temos, ao motivo da urxencia, desde o Concello, nos presentamos, en este caso, na liña do Plan máis provincia da Diputación, unha das líneas permite ao pago de proveedores, facturas e demais. Logo, unha vez que o presentas, existen unhas condicións que se teñen que dar e hai que esperar para poder formalizar, en este caso, o que é o propio convenio e a remitir a subvención por parte da Diputación, unha vez que sale un listado do Estado, donde nós como Concello non estemos en ningún tipo de listado de débeda e demais. Logo, hasta que se procede a este trámite, pois non nos permiten facer ese cargo a esos proveedores e esas facturas. Foi aprobado na Diputación de Pontevedra na última Comisión de Goberno, nos remitiron onte, o luns, o acordo deles, e se trae por urxencia simplemente porque canto antes o aprobemos, pois antes facemos o pago aos proveedores. Non é outro motivo. Inclusión de urxencias, Vale. De urxencia. Sí. Vale, pois algunha intervención? Sí. Neste punto, pois, bueno, se veñen a aprobar, se ven a facer un recoñecemento extrajudicial, son facturas que se financian a través do crédito da Diputación, e, bueno, pois un pouco queremos recalcar o que dixemos na anterior intervención con outro recoñecemento extrajudicial, que cada vez que se traen trámites de recoñecementos extrajudiciais, moitas das facturas que veñen son cuestións que sí que se poden ter en previsión, igual que tamén se pode ter dotado o orzamento para cuestións que teñen que ver con melloras do mantemento do Concello, e vamos a votar a favor porque queremos que os proveedores, bueno, en este caso, aquelas pequenas empresas autónomos que executaron os traballos, pois que cobren, pero tamén queremos facer mención a que este tipo de recurrir nunha constante a recoñecemento extrajudicial, pois, ao final, o que reflicte falta de previsión nos gastos que se traen. Sí, unha intervención? Sí, a ver, máis do mismo, un recoñecemento extrajudicial de facturas pendientes, do que temos dito, é dicir, reparo de intervención, facturas que están pendientes, facturas que son necesario pagar, de traballos realizados, e que non teñen dotación orzamentaria e que temos que levantar o reparo suspensivo que pon intervención. Bueno, pois, máis de lo mismo, iso é a gestión da que falaba antes, e o gran problema. Isto ascende algo máis de 160.000 euros de facturas que se van a cargo do plan máis provincia, pero que este pleno ten que levantar o reparo para poder pagalas, porque a interventora pon un reparo suspensivo que é o habitual. Neste pleno veñen dous. Bueno, pois, é o que temos dito. Ben, aquí por poñer unha cuestión, decir, unha, por exemplo, é o pago en este caso, do proxecto do coworking, por poñer un exemplo, que tamén podíamos decir que non pagamos, pero hai que pagarlle ao técnico, non? Foi un técnico que contrataron vostedes e unha certificación e temos que pagala. Por outro lado, hai, en este caso, un corte de pavimento asfáltico con formigón entre Besía San Xoán e Camiño Liñares, que entendemos, unha vez que se está facendo ali a actuación, o normal non é arreglar, romper e meter. É dicir, unha vez que estamos ali, o que se decidiu foi facer a actuación e así quedaba todo reposto. Despois, vale, nos poden berrar, é dicir, nós non temos a culpa que, por exemplo, para celebrar o Samaín de Campelo, pois en vez de presentar o que é a subvención, en este caso, a subvención de eventos e demais, non se pide, despois nos veñen a pedir colaboración, hai dúas opcións, ou dicirlle que non, ou dicirlle que sí. Si decimos que sí, nos vamos a encontrar ahora con isto, que hai que levantar un reparo e demais. Nos decidimos que sí, porque creemos que un evento importante para Campelo, entendemos que é un evento que fai unha aportación importante de visitantes e que disfrutan moitos veciños, e, bueno, e decidimos, independentemente que non se presentaron nese listase, pois facer esa aportación. E a partir de aí, eso, é dicir, nos é unha liña, é dicir, isto non é un préstamo ni nada, é dicir, é unha liña que permite o máis provincia mediante subvención,
o único que nos queda é pedir disculpas aos propios proveedores porque nas propias bases para poder acollerse este tipo de línea de subvención, pois hai este trámite que hai que esperar a que o Goberno do Estado, en este caso, faga público se hai algún tipo ou se nós estamos implicados en algún listaxe. Eso despois o informe a intervención da Diputación de Pontevedra, unha vez que está informado, pasa á Comisión de Goberno da Diputación, nos lo remiten e é cando nós podemos facer o pago. Logo que nos queda é pedir disculpas aos proveedores porque, repito, aquí se nos criticou hoxe no pleno é que anuncian e non fan trámites, claro, pero que os trámites non é algo que nos poidamos saltarnos, sino que é algo que temos que cumplir. Logo, así estamos. Moi ben. Alguna intervención máis? Non? Vale, do portador de justicia? A ver, sí. Simplemente o último que di, non é un problema de trámite, é un problema de non ter dotación, son facturas pendientes do ano pasado. No, do ano pasado non. Vale, Eu creo que o proxecto do técnico, creo que incluso contratou vostede, debe ser, supoño, que fai de 4 anos, polo menos. Pois o que é lamentable que tarden 4 anos en pagarlle. Pois pregúntalle... Vai falar precisamente da única, estou no meu turno. Pois pode preguntar... Da única que non ten reparo de intervención. Pregúntelle a interventora que está un informe a ver cal é o motivo de non pagar antes esa factura. Vostede sabrá. Non, igual sabe vostede máis que a mí. O que é lamentable que fale da única que non ten reparo de intervención. Non, podemos ir unha por unha, Sí, xa vexo. Sin ningún problema, Está de acordo vostede en que paguemos esa máis, sí ou non? Estou de acordo. Pues logo xa está, non vamos a discutir máis. Estou de acordo, que non estou de acordo da súa nefasta xestión. E o que non estou de acordo é que sistemáticamente lle quiten os colores desde intervención por a falta de xestión. E logo que veña, deixeme falar, e que veña aquí dicindo que son os trámites, non son os trámites, son facturas pendientes do ano pasado por carecer de dotación orzamentaria, e se aproba o orzamento do 26 sin cubrir a financiación destas facturas, sí ou non? Bueno, pois non conte historias. Non, a historia que conta é que a veces ten que estar calado e escoitar tonterías, que podíamos quitar un informe de intervención. Si quitamos un informe de intervención sobre esa factura da cuantía dos 7.000 euros, igual nos sorprenderíamos todos. Pois pedímolo, non te preocupes. Pero vostede de que... Nada, de nada. Pero vostede que dice? Non vou a discutir Solo o dice tema. chorradas. Sí, non vou a discutir. Sí, moi ben. Votos a favor? Votos a favor? Nefasta xestión. Ben, creo que hai outra proposta. Vamos a votar primeiro a urxencia para justificar o que é a urxencia da moción. Si, a urxencia é porque vemos que outros concellos teñen un sistema de transportes hacia Montecelo e nós carecemos del. Entón, a ver se o alcalde ten a ben meternos nese programa da Diputación como outros concellos do Partido Popular. Vale, eu estou vendo aquí moción do Grupo Municipal Socialista para exixir a mellora urxente do transporte público en Poio e a posta en marcha dun servicio real entre parroquias. Quero recordar que no propio presuposto este ano iba unha partida xa de preto de 40.000 euros donde para este trámite. Creo recordar que xa dixemos que existe xa un convenio pendente de firma e para poñer en funcionamento a partir de agosto. Logo, nos entendemos que non é un tema para traer así de urxencia e improvisarlo. Creo que debería pasar por comisión, falalo, se hai algunha aportación de algún percorrido en concreto, e nos entendemos que non é algo así para tratar de calquer maneira, sobre todo cando todo está preparado para poñerlo en funcionamento a partir de agosto e que puideron incluso presentar alegacións nos presupostos, presentar enmendas, non fixeron nada deso, e creo que non se debe de así de ir a lixeira e traer de urxencia un tema sin tratar para falar de recorridos e demais. A ver, varias cousas. Para presentar alegacións ten que haber un proxecto. Aquí non hai nada. Que vamos a presentar alegacións a que? Tuve un presuposto con casi 40.000 euros para presentar unha alegación. Respecto ao turno de palabra. Logo, isto é un precedente. Aquí as urxencias se votaron sempre. Sempre, vostede trouxe urxencias, sempre se votaron a favor, sempre, había ese acordo tácito de que as urxencias se respetaban. Ahora vostede di Pode votar algunha donde non se votou a urxencia e nos dixeron que pasaba para outro pleno. Si quere facemos un repaso cando quere. Si, faga, a que se refiere? A varias mocións donde trouxemos. Varias, donde trouxemos, si quere. Pero diga unha. Decir, pois trouxemos varias, decir, de aprobación de baixada de impostos, non sei canto, decir, que en vez de votar a urxencia... Eu podo recordar hasta 3 que nos pasan por urxencia. Non vai a votar a urxencia. Non vamos a votar a urxencia. Esa é a democracia que temos neste concello. Claro, a democracia vai ser ahora. A democracia é súa. Votos a favor de tratar o tema por urxencia?
e votos en contra e de pasar isto para a comisión e subirse de Rodillo. pleno, no, iso é democracia. Non é rodillo. No, iso é democracia. Ben, 14. Dase conta do estado de execución dos acordos precedentes e dase conta tamén os decretos da alcaldía. Vale. Sí. Rogos e preguntas. BNG. Para o alcalde, plenos anteriores xa fixemos unha pregunta sobre este asunto e quedamos pendentes de resolución. Entón, quería preguntarlle se nestos momentos as brigadas de incendios están operativas. Ben, lle explico o proceso. Sí, por favor. Vale, o ano pasado fomos o primer concello, inda que fomos criticados pola xestión indirecta, fomos o primer concello en toda a provincia e creo que en toda Galicia, espero non equivocarme, donde tiñamos implantado o que é todas as brigadas de incendios. Foi por primeira vez donde se mantuvo a mesma brigada durante todo o verán os 2 últimos anos, porque sabe que anteriormente o SER era unha brigada municipal e cada vez que os seus componentes fan un chamamento desde as brigadas da Xunta de Galicia teñen a obriga de ir se non perden ese reserva de praza. Tuvemos anos que incluso nos quedamos só con 3 brigadistas mentre non se pudo repoñer e conductores de motobomba e demais. Vale, este ano, como lle expliquei, ninguna empresa veu interesante, se recupera o proceso, hoxe se aprobou en comisión de goberno e se inicia, como se iniciou sempre, o proceso para a contratación dos conductores de motobomba e dos brigadistas. Oxalá teñamos sorte e oxalá podemos manter toda a brigada cos todos os componentes durante todo o verán, que, por desgracia, pola experiencia que temos de outros anos anteriores, pois normalmente ao ser municipal, cando fagan chamamento da Xunta, e creo que polo que me comentaban hoxe aquí, que incluso este ano hai un decreto novo onde se incrementan máis os brigadistas e onde teñen a obriga, creo que menos de 24 horas ou algo así me comentaron, 48, igual estou equivocado, teñen a obligación de incorporarse, se non perderían esa praza. Aínda non están operativas e, por outro lado, despois desta resposta que vostede me acaba de dar, entendemos que vai a ser unha xestión privada, o cal... No, todo o contrario. Vai ser tanto a brigada municipal, o que pasa que ao ser municipal temos que facer un proceso selectivo, todo este tema. Vale, entendera que volvían... Sí, aprobamos en comisión de goberno todo o proceso, hai que facer o proceso tanto para condutores como para os brigadistas. Vale, gracias. Boas tardes, eu quería facerlle unha pregunta á concelleira de Sanidade. Quería saber se sabe cantos días non hubo servicio de pediatría no centro de saúde de Anafans a semana pasada. Continuamente coa coordinadora dos centros de saúde aquí en Pollo. Non temos constancia de que non houbera servicio, están cubertas. Pois sería algo de última hora que non nos trasladaron, pero estaba todo funcionaba todo correctamente, non había falta de ningún... As pediatras xa leva un tempo de ausencia sen ser sustituída. Pois nós temos constancia de que todas as plazas tanto de enfermería como de médicos están cubertas e, bueno, pode ser que pasara algo a última hora e non puder asistir algún día determinado, pero as plazas están cubertas. De dúas pediatras, de dous postos de pediatría que hai, un non estaba, cun cartel de que non estaba, e outro xa leva tempo esperando sustitución e non se xestionou esa sustitución. Pois a nós nos consta que pode ser algo puntual, pero non outra cousa, Sí. Sempre que hai algún problema, trasladamos a xerencia ou problemática tal, pero todas as prazas agora mesmo están cubertas, tanto de medicina como de enfermería. Pode ser algo puntual algún día, pero todo está cuberto, Ben, máis preguntas? Sí. A miña pregunta é para a concelleira de Turismo.
Para Rocío. Sí. Siento que te disgustes, pero para ti. No, Marga, non é por un tema persoal do seu pai. Perdón. Bueno, pois a pregunta que queríamos facer en pleno é a seguinte: a respecto de os informes que preguntamos, ademais, no pleno pasado, os informes correspondentes ás excavacións arqueolóxicas da illa de Tambo. Queríamos saber que nos explicase cal é o motivo de por que os resultados de eses informes arqueolóxicos non se dan a coñecer, non se remiten aos membros da Comisión de Seguimento e tampouco temos acceso aos mesmos. Vostedes xa levan estes anos levando a xestión da illa de Tambo, levamos tempo sen ter a convocatoria desa comisión, pero, sobre todo, o que nos preocupa é que existan uns informes que vertan unha información e que non sabemos o motivo de por cal non podemos acceder ao mismo ou porque non se lle dá traslado aos membros da comisión, e queríamos aproveitar este pleno para preguntalo e para que se nos aclarase. Sí, non hai absolutamente ningún problema. É unha documentación que vamos a remitir co contido da comisión, que se vai a convocar personalmente, e que non hai máis. Vamos a ver, como vostedes saben, para convocar a comisión créase o contido da mesma e os informes forman parte desa documentación que se remitirá. Imos solicitar. Próximamente imos convocar a comisión. Xa terán os informes a todos os membros. Eu simplemente añadir que nunha reunión que mantiven cos representantes da asociación que empezou con este proxecto da propia de Tambo, un dos acordos que se chegou foi para que non houvese excesos de protagonismos utilizando ese informe, que se lle trasladara a todos a unha vez. Logo, así que se convoque a comisión, se lle vai a trasladar a todos a unha súa vez. Sí. Que non hai nada que ocultar, é dicir. Ben, nos o que solicitamos é que, claro, estamos próximos a que se inicie a época estival e a preocupación aumenta porque queremos ser coñecedores, primeiro, dos contidos dos informes para que se cumpla a transparencia e despois poder participar e coñecer cales son as xestións en xeral falar de todo o que ten que ver coa protección da illa de Tambo. Entón, solicitamos que, por favor, de maneira urxente se convoque a comisión e os membros que formamos parte da mesma. Moi ben, gracias. Preguntas por parte... Sí, teño outra pregunta, era unha pregunta, e agora traio outra pregunta. Son moitos plenos e de maneira reiterada as que traemos o tema Valoriza a este pleno. Ben por solicitar e por preguntar o uso do espazo público que fan na nave que está nas inmediacións da canteira da Graña, que non se nos acaba de decir concretamente cando se van a marchar, pero neste pleno queremos sumar unha nova reivindicación, e me imagino que igual que observamos, nós tamén observaría vostede os carteles que hai polo Concello, donde os traballadores de Valoriza están reivindicando un convenio digno. Protesta... Sí. Vostede nos pode asegurar que eses carteles son dos traballadores? Home, cando vostede reunirse cos traballadores... Eu fui un único alcalde que me reunín, cando vostedes gobernaban, se reunía a Concelleira de Servicios. Eu son o único alcalde que se reuní cos traballadores varias veces. E a día de hoxe non hai nadie, nin sindicatos, nin traballadores, que se faga responsable deses carteles.
nos estamos esperando e logo, a partir de aí, tamén pode ser unha estrategia política que alguén colocar eses cartéis. Claro. Nos a día de hoxe, o que sabemos únicamente, porque preguntamos cando saiu eso, é que se manteu solo unha única reunión, pero aquí non hai ningún escrito, nadie pediu nada, e o que sabemos, por iso lle pregunto, se vostede ten constancia de quen se fai responsable deses cartéis. Nos, a día de hoxe, porque se fora, por exemplo, a CIGA, normalmente suelen poñer nos carteces que poñen a CIGA, firma, se son comisións obreiras, os firma, se UST, os firma. Logo, nos a día de hoxe, públicamente, se vostede nos afirma que son os traballadores, nos enteramos por vostede, pero a día de hoxe, nos non temos constancia de quen é o responsable deses cartaces que se puxeron pola rúa. Ben, eu non lle podo afirmar quen colga eses carteles ou quen nos asina, igual que tampouco lle podo asinar os que colgan vostedes e non asinan. Os que colgamos nos facemos nos responsables. Bueno, hai carteles que vostedes colgan que non asina e a vista está. Bueno, indo ao fío da cuestión, a min como portavoz deste grupo vexo carteles donde se recollen demandas, efectivamente non está identificado ningún sindicato ou ningún, grupo político, pero preocúpome de saber se realmente existe un problema cos traballadores de Valoriza, porque fai 2 anos, cando nos reunimos con eles, existía un problema. Entón, preocúpome de saber. E o que quería saber era precisamente se vostede como alcalde, que mirou os carteles igual que os mirei eu, preocupouse de porse en contacto ou ben cos traballadores ou ben con representantes sindicales para saber se efectivamente se está producindo algún tipo de incumplimento por parte da empresa. Entón, o que eu lle podo decir é que sí que me puxen en contacto. Eu non teño por que decir quen asina os carteles, porque sinceramente non o sei. Dígolle como actúo eu como política. Púxeme en contacto e o que trasladan é que levan 2 anos sin que se lle actualice o convenio que vencía no 2024. Eu esperaba ou agardaba que tivera vostede algunha xuntanza ou que se tivera posto en contacto. E quero saber tamén, dado que a empresa Valoriza ten que cumplir e actualizar o IPC, que é unha demanda que truxemos aquí, se acordará, no 2024 truxemos tamén esa demanda porque a empresa tiña que cumplir con ese incremento salarial e que a día de hoxe non se está cumprindo. Entonces, o que queremos saber é se o Concello ten constancia de ese incumprimento por parte da empresa ou se o Concello vai a reunirse ou falou ou ten constancia por parte dos traballadores. Dime que non ten constancia máis alado que... Quero contestar, cando me toque contesto de todo. Sí, eu o que quería é, primeiro, facer eco de esa preocupación e logo tamén preguntar, porque quen mellor me pode informar como está a situación ou se a empresa cumple ou non cumple é vostede. Eren daqui, pois, desde este pleno, se realmente non se está cumplindo e non se está actualizando o IPC aos traballadores con ese incremento salarial que xa reivindicamos no 2024 e xa estaríamos falando no 2026, é preocupante e coido que non poden quedarse pasivos, teñen que actuar e ten que exixirlle á empresa que se actualice ese incremento que ademais está obligada a cumplilo e así se recolle no contrato. Entonces é o que queremos solicitar e tamén queríamos traer esta preocupación aquí e sobre todo exixirlle que por favor que tome medidas unha vez máis coa empresa Valoriza. Ben, nada, por partes e por puntos. Primeiro, recórdolle que estes traballadores son vítimas dun contrato que firmaron vostedes no goberno. Eso é o primeiro. É dicir, este é un contrato que foi licitado e contratado na súa época do goberno e as consecuencias dese mal contrato poden ser moitas destas cousas. Segundo, as reivindicacións que están e os cartaces que están na rúa, nós a día de hoxe non temos ni constancia pública, nin información, nin petición, nin registro, e que non están firmados por ninguén. Logo, non podemos, eu non sei vostede, pero nós non podemos confirmar nin afirmar que eses cartaces son nin dos postos polos traballadores, nin por ningún sindicato, porque non están firmados. Terceiro, a maior suba que tuvo
os traballadores de Valoriza foi unha suba donde este alcalde se implicou directamente. Fai moi pouco. Foi a maior suba que tuveron desde que levan traballando e así o recoñeceron os propios traballadores ali. Cuarto, por primeira vez, e así o recoñeceron, ata en 3 ocasións eu me reunín na súa propia nave cos traballadores. Anteriormente, as reunións, en vez de mantelas o alcalde, as mantía a concelleira de servicios e creo que algunha vez acompañado, me parece que polo concelleiro Gregorio, polo que me trasladaron eles. Logo, por primeira vez, sí que hai un alcalde que vai á súa nave e fala directamente. E quinto, nós temos que defender os intereses dos traballadores e tamén os intereses dos veciños. E aquí o que lle fala, e o equipo de goberno, xa tuvemos que defender varias veces aos traballadores con despidos que podían ser procedentes, porque tamén temos que velar polos intereses dos veciños. Aquí hai traballadores da concesionaria de basura que foron gravados por non vaciar papeleiras e poñer os sacos e as bolsas por enriba da basura. Hai outros que foron denunciados por veciños por esconderse. Vostedes acorda cando tiñamos ali en Lourido aquelas que se botaran das algas no aparcadeiro? Pois tamén temos denuncias de veciños onde algún traballador se escondeu detrás deso. E tuvemos que mediar, porque sería un despido procedente a traballadores que levan o mellor máis de 20 anos traballando na empresa e onde se iban a ir sin pagar ningún tipo de indemnización porque serían despidos procedentes. Logo, nós temos que facer todo eso. Defender os traballadores? Sí, e lo vamos facendo. Este alcalde é o primeiro que se reúne por primeira vez con eles. Segundo, a maior subida que tuveron os traballadores foi a que me impliquei eu directamente coa propia empresa e cos propios sindicatos e así o recoñeceron. E, terceiro, nós temos que defender, ademais dos intereses dos traballadores, os intereses dos veciños. E, repito, non é a primeira vez que temos que mediar para evitar despidos procedentes, porque creo que incluso algún vídeo foi público, donde en vez de vaciar unha papeleira, se vaciou a medias e se puxeron bolsas de basura en riba da papeleira. E tuvemos que mediar para que ese traballador non fora despedido. Logo, seguiremos traballando en eso, seguiremos defendendo os intereses dos traballadores, pero ao mesmo tempo temos que defender tamén os intereses de todos os veciños. Moi ben. A veciñanza de Foio non afecta ao servizo, non afecta ao Concello formalmente a súa reivindicación, os representantes dos e traballadores. si afecta as condicións dos traballadores. Moi ben. Mais preguntas? Mais preguntas do Partido Socialista? Sí. Temos unha pregunta sobre o plan de emerxencias e autoprotección da Illa de Tambo. En marzo do 22, a través dun convenio co Ministerio de Defensa, este Concello asumía a xestión da Illa de Tambo. Entón, naquel momento, elaboráronse unha serie de medidas urxentes e provisionais para facer posible que a veciñanza comezara a visitar un territorio, unha illa que facía moitas décadas que non podía visitar. É curioso porque 3 anos despois do seu mandato, a día de hoxe, a única normativa que sigue habendo na web municipal que se facilita aos visitantes siguen sendo aquelas mesmas medidas provisionais e express. Ademais, tamén nos preocupa que a falta de coidado e a falta de mantemento na illa están agravando o deterioro e o estado de moitas das infraestruturas que poñen ademais en perigo en risco aos visitantes e mesmo as navieiras que atracan ali na illa. No pleno de xullo do 25, este pleno aprobou definitivamente o plan de emerxencias e de autoprotección da Illa de Tambo. Entón, 10 meses despois desta aprobación, o Grupo Socialista quere coñecer en que se concretou, de que maneira se implementou e en que se fixo efectivo sobre o terreo todo as medidas que este plan conlevaba. Tamén queríamos saber si hai neste Concello algún escrito formal sobre o risco que supoñen as infraestructuras, sobre todo o muelle de atraque para tanto visitantes como os barcos das navieiras que realizan as visitas. Sí, bueno, podeme contestar a Concelleira de Turismo ou tamén a Concelleira de Seguridade Cidadá, o mesmo Concelleiro de Medio Ambiente. Penso que arranxamos, resumimos rapidamente na resposta que ten a súa
Sí, a miña pregunta é sobre o plan de autoprotección. Sí, pero quero dicir que como vamos como decía, a convocar próximamente a comisión de seguimento da illa de Tambo, aí, nesa comisión, non se preocupe que lle renderemos contas pormenorizadas de todas estas dúbidas que ten, que poderá tamén debatilas na comisión, longo entendido. Ademais, decirle que sí, temos conhecimento desa denuncia, xa está organizada a visita dos técnicos para revisala e ver porque do seu informe resultará se se poden seguir facendo visitas ou non. En función desa denuncia se corrobora o que esa denuncia di, pois haberá que ver as resolucións que toman os técnicos. Con todo, na comisión de seguimento daremos conta de todo. Grazas. Sí, podo apuntar, non sei, Rocío, vostede debería saber que unha pregunta formulada en pleno, o grupo da oposición ten dereito a ter unha resposta, non a que se me emplace a que próximamente na convocatoria dunha comisión me dará unha resposta. Ou se responde in voce durante o pleno, ou se non entendo que me vai a contestar por escrito. En todo caso, pois anticípolle que este grupo pedirá por rexistro solicitude da documentación donde nos poidamos informar, xa que a transparencia brilla precisamente pola súa ausencia, nos podamos informar de cales son estes trámites e exercer o noso dereito de fiscalizar como grupo da oposición. A importancia de remar todos a favor na illa, tamén no caso nesta consulta que está facendo en relación ao plan de emerxencias, cando, no seu voto non parecía que estuveran vostedes remando a favor, senón máis ben poñendo paus na roda. Faga memoria, vale? Foi este grupo que fixo o plan de emerxencias e non precisamente coa súa axuda. Pero non se preocupe que terá traslado de toda a información na comisión. A mí me parece moi ben. Os prazos legais establecidos. Me parece moi ben a preocupación polo plan de emerxencias de Tambo, que nun inicio se votara incluso en contra, que tuvemos que defender e incluso decir que iba a ser unha votación nominativa porque non queríamos asumir esa responsabilidade, pero tamén quero recordar que despois de 28 anos no goberno, Pollo carece no seu conxunto dun plan de autoprotección e de emerxencias. Pois tamén que deixalo aí. 3 anos máis con vostedes. Nos o que estamos é facendo todos os trámites para resolver outra deficiencia que tiña este Concello. Claro, durante 30 anos me parece moi ben, pero o que é máis grave, con todo o cariño que nos supón Tambo, o Concello de Pollo nos últimos 30 anos non foi capaz de elaborar un plan de autoprotección e emerxencias para todo o Concello. Nin vostede en 3 anos. Non se preocupe, tan grave lle parece. Non vamos a tardar 30. Bueno, moi boa tarde a todos e a todos que nos están a escoitar. Eu quería facer un rogo ao grupo de goberno, en especial ao señor alcalde. Queremos facernos eco da voz de moitos veciños que nos trasladan que, bueno, lles parece fenomenal, moitas festas, moitas fotos, moita propaganda, moi ben, todo está fenomenal, pero nos solicitan que lles fagamos, por favor, hincapé en que se manteñan os servizos públicos básicos á veciñanza. Estamos, por exemplo, falando de que, sin ir máis lexos, esta fin de semana a Barca estuvo 3 noites sin luz, Vilariño 2, que se unen a 3 máis no que vai en menos de 20 días, 5 días, o camiño de Liñares a Val totalmente baixamos outro día por ali en coche, non pasaba o coche. Quero dicir, nos trasladan eso, e despois tamén os espazos públicos. Quero poñer de relevanza que estamos prácticamente no mes de xunio e hoxe se empezou a limpear a playa de Campelo. Durante o mes de maio, os veciños e veciñas de Campelo e calquer outro veciño que quixera desplazarse hasta ali non puido bañarse nesa playa porque estaba absolutamente lamentable, non? Entonces, nos trasladan eso de que festas moi ben, as festas hai que disfrutalas, pollo un concello dinámico, pásase moi ben, pero non nos esquezamos do mantemento
vale? Dos servizos públicos nin dos espazos públicos, vale? Outro exemplo, a praia de Cabeceira, bandeira azul, e levan ali uns troncos na pasarela, pois 3 semanas ali apoiados, e ali están. Estaban os berros pasados, estaban hoxe. Entonces, facémonos eco destas peticións que nos fan varios veciños, de que, por favor, non se deixe de man nin os espazos públicos, nin os servizos públicos que lle quedar a veciñanza. Gracias. Ben, eu supoño que eses veciños que lle preguntaron lle informaría que no seu día vostedes cambiaron a lámparas LED sin cambiar o cableado. No tramo de Vilanova a Liñares é un cableado trenzado que, ademais de ir ao bonito de cambiar as luminarias, foi unha pena que non cambiaron o cableado. Se fixo o pedido, se vai a cambiar nos próximos días todo o cableado para evitar eso, porque un cableado trenzado, que é como xa que enseñamos aquí no seu día en Vilariño, e en este caso o rozarse, cada vez que fai eso fai corto e vai eliminando en distintos cuadros. É dicir, logo, eso, é dicir, nos unha vez máis temos que resolver, vostedes foron ao bonito, as lámparas LED, pero se olvidaron do cableado. Despois tamén, espero que tamén lle comentar a eses veciños que lle preguntaron de Vilariño ou de outras zonas, que tuvemos un fenómeno tanto de relámpagos como de tormenta importante. Creo que non foi o único concello de Poio o que lle saltaron en moitos sitios os limitadores, pero creo que o día seguinte en moitos sitios estaba resolto. E se non é así, pedimos disculpas, porque se van cambiando e traballando continuamente. Por outro lado, se sigue mantendo o mesmo servicio, eu creo que, por sorte, seguimos tendo unha empresa local que a que leva no noso concello, creo que alrededor de 6 anos ou 7, facendo o que son os servicios de desbroce, na que nós estamos totalmente contentos co servicio que prestan, e seguiremos traballando poñendo a punto todas as praias, como se pode ver, é dicir, desde reposicións de madeiras do último temporal. Hai que recordar que tuvimos un temporal moi intenso. Na praia que di vostede de Campelo, temos que solucionar unha actuación importante que leva anos sin enfrentarse a ela, que hai unha fuga no paseo de auga, e nos vamos hai que ir ao fondo do problema para evitar esa pérdida, que é o que fai deteriorar toda a area, e a partir de aí seguiremos. É dicir, por sorte, o noso compromiso foi claro. Este ano acadamos unha nova bandeira azul por primeira vez na historia de Pollo, 3 bandeiras azules. Cando chegamos no noso concello había unha única bandeira azul. Hoxe en día, de forma histórica, por primeira vez na historia, seguramente non lle guste e seguramente vostedes só tiñan pensado, pero bueno, fixémolo nós. Temos 3 bandeiras azules e unha delas no Laño, que desde aquí quero aproveitar para felicitar a todos os veciños de Samieira, porque creo que é un homenaxe a todos os veciños que históricamente utilizaron esta praia. E seguiremos traballando. E hai que recordar, a mí me fai gracia, non? Porque en algúns concellos se di as bandeiras azuis non valen para nada. Para nós sí que valen, son elementos de excelencia. O que pasa que cada bandeira azul costa moitos cartos, porque é un servicio, hai que poñer servicios de socorristas, hai que facer unha limpeza, pero nós seguiremos apostando por eso. Repito, cando chegamos ao goberno, unha única praia con bandeira azul, e agora por primeira vez na historia 3 praias con bandeira azul. Perfecto, moi ben, me parece ben. Máis preguntas? Sí. O Grupo Socialista quere tamén que expliquen en que estado de tramitación está a declaración de Tambo como espazo natural de interese local. Vostedes no ano en xuño do 2023 recibiron como herdanza unha oportunidade histórica que era poder xestionar e avanzar no cuidado e na conservación da illa de Tambo. Xa antes de asinar o convenio co Ministerio de Defensa, antes de facernos cargo da xestión da illa, xa se falaba da necesidade de contar con unha figura de protección, como neste caso é a de espazo natural de interese local. 3 anos despois de que estean no goberno, no noso grupo pensamos que Tambo non pode ser un escenario nin un decorado. O alcalde decía antes e recoñecía que lle gusta presumir. Unha vez xa sea alcalde, presumir está ben, presumir con orgullo de Pollo e presumir de Tambo, pero tamén hai que gobernar e tamén hai que xestionar. Entón, como tamén é un instrumento de protección que garante que Tambo non vai a ser un espazo para a improvisación, nin tampouco para a especulación, que Tambo non se vai a quedar en un solar. Queremos que nos explique cal é o horizonte que teñen por diante para culminar coa tramitación da declaración de Tambo como espazo natural de interese local. Ben, nos primeiro que nos gustaría que houbera lealdade. Aquí hubo unha gran diferencia. Cando hubo un cambio de goberno,
o que antes valía agora non vale. A única diferencia que este equipo de goberno, este partido político, como é o Partido Popular Municipal, cando estaba na oposición sempre votou a favor, e cando chegou ao goberno sempre votou a favor. O que máis? A primeira reunión que se mantuvo cando chegamos ao goberno un día de tarde, lle preguntamos aos colectivos que empezaron con todo isto que cal era o técnico que querían seguir coa tramitación, eles mesmos elixeron o trámite, cal era o proxecto que querían para Tambo, e todo se fixo de maneira consensuada con eles. Cal é a única diferencia? Que agora, por desgracia, se está utilizando Tambo como instrumento político. E xa advirto aquí a todos os veciños, nos próximos meses xa mirarán como moitos colectivos, como moitos representantes de colectivos, van a pasar a utilizar Tambo como estrategia política intentando desgastar o equipo de goberno. Lo que sucede? Esa é a diferencia, que mentras nós estábamos na oposición, todo valía, o técnico que vostedes elixiron valía, o proxecto valía, e desde que hubo un cambio de goberno, todos foron pegas, todos foron problemas. Esa é a diferencia, que nós, para Tambo, nunca estuvo no debate político, aí están as actas, sempre votamos de forma unánime, sempre, e desde o cambio de goberno hubo representantes de colectivos e partidos políticos que son totalmente desleales e apostaron polos intereses partidistas e políticos en vez de polos intereses do futuro de Tambo. E isto xa o anticipo. O vamos a ver nos próximos meses como hai colectivos, representantes de colectivos que van a actuar de forma coordinada coa oposición para intentar boicotear e sacar adiante o futuro de Tambo. Así de claro. Dicindo que a culpa é das asociacións. No, estou dicindo das persoas que están poñendo por encima os intereses políticos e partidistas en vez dos intereses de Tambo. E xa todo o mundo sabemos a que nos referimos. Que non van a hacer nada. Moi ben. Boas noites e gracias. Bueno, me din aquí simplemente unha cousa para dar conta de forma breve e para que todos teñamos coñecemento que chegou onte. As urxencias non eran, as urxencias xa foron, non? Non, é un dar conta. É un dar conta. E entra dentro, está na orden do día? Está na orden do día? Non pasa nada, non hai problema. Veña, boas noites. Non vamos a discutir por eso. No, claro.